Ben, bo día a todas e a todas. Damos inicio ao pleno ordinario de marzo de 2026. Disculpa a ausencia este pleno Martín do Partido Popular e Xaquín Moreda, que está en Roma nun congreso. E vamos a empezar dando leitura á declaración institucional polo 8 de marzo, elaborado por lo Centro Frei Martín Sarmiento, en nome do Concello da Muller Nova, e doulle a palabra a Sara e a Gia Lan. O 8 de marzo non un día para felicitar, non é día para celebrar o logrado, senón para recordar o que costou conseguilo. É un día para reivindicar e honrar aquelas mulleres que ante toda norma e impedimento decidiron alzar a súa voz para intentar conseguir un futuro mellor, tanto para elas como para as que chegamos despois. Durante moito tempo, o único destino da muller foi casar e ter descendencia. A súa oficina era nas catro paredes da casa e o seu deber a obediencia. Moitas mulleres tiveron que loitar durante décadas para mudar esa situación, para abrirnos as portas das aulas, das fábricas e dos parlamentos. E tiveron que facelos poucos, paso a paso, saltando obstáculos e refacendo o camiño cada vez que alguén botaba atrás algún dos seus dereitos logrados. Grazas ao seu esforzo, nos últimos anos, moita xente di que xa non hai diferenza entre homes e mulleres, que non hai leis que poñan a muller en inferioridade respecto ao home, e que, de feito, estáse a poñer a muller en prioridade. Pero unha cousa é as leis que recollan a igualdade de palabra, e outra moi distinta é que acadáramos no día a día. Porque a igualdade non se mide só polas leis, senón tamén pola aquelas cousas das que ninguén fala, ou que temos normalizadas. Por exemplo, se un pai leva o seu fillo a xogar no parque, automáticamente é un pai incrible. Pola contra, se o fai unha nai, ninguén se pronuncia, xa que se entende que ese é o seu traballo. Ninguén fala da carga invisible dos coidados que maioritariamente seguen correndo pola nosa conta. Ninguén fala da presión estética e da exixencia que temos que demostrar máis para ser valoradas por igual. Cando iso mude, poderemos falar de igualdade. E mentres, cada 8 de marzo admitimos que sí, que avanzamos e moito. Pero iso non quita que o que hoxe vemos normal, como casar con quen queiramos, vestir o que queiramos ou estudar o que queiramos, levou moito tempo, traballo e até vidas. As mulleres aínda somos minoría nos centros de poder e nas direccións de empresas malia obter os mellores expedientes académicos. Aínda dedicamos máis tempo ás tarefas do fogar que os nosos compañeiros os varóns. Aínda se xulga a nosa sexualidade dun xeito que eles non padecen. Aínda queda moito por avanzar e por iso non podemos retroceder nin un chisco. Porque as mulleres xa saímos da casa e non queremos volver. Volver a pedir permiso, volver a calar ante inxustizas, volver a renunciar aos nosos soños para vivir os que a sociedade ten preparados para nós. E isto non é querer estar por enriba do home nin ser radical, é simplemente querer a igualdade. Unha igualdade que non é sola para nós, non é só boa para nós, é boa para todos os nosos compañeiros valóns, e é boa para o mundo, porque sen as mulleres o mundo para. Somos imprescindibles e, sobre todo, non somos invisibles. Estamos aquí e imos ficar, cada marzo, cada abril, cada día, e sen dar un paso atrás. Moitas grazas. Pasamos ao primeiro punto da orde do día, que é a aprobación dos borradores das actas das sesións ordinarias de 16/2/2026, extraordinaria de 23/2/2026. Señor secretario, non ten nada que decir. Algunha intervención por parte da... Se non hai intervención ningunha, dáse por aprobado por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 2, aprobación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces, todos aproban. De acordo. Resolución da reclamación presentada e aprobación definitiva dos orzamentos xerais do Concello para o ano 2026 e cadro de persoal. Señor secretario, tampouco ten nada que dicir. Ben, pois, algunha intervención? Non hai intervencións? Sí. Señor González Carballo, ten a palabra. Bos días, moitas gracias. O Pleno da Corporación do pasado 23 de febreiro de 2026 aprobou inicialmente o Orzamento Xeral do Concello para este exercicio, así como o cadro de persoal, someténdose posteriormente á exposición pública a efectos de reclamacións. Orzamento que ascende á cuantía de 103.768.000 euros, máis de 100 millóns de euros, o máis alto nunca feito neste Concello e que sobrepasa por primeira vez esos 100 millóns de euros. Pois ben, o prazo de exposición pública rematou o pasado 18 de marzo e, segundo consta na certificación emitida ao efecto, foi presentada unha única reclamación. Agora ben, as causas de reclamación ao orzamento son tasadas a teor do disposto no Real Decreto Lei de texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. As causas da reclamación son tres: unha, por non axustarse a súa elaboración aos trámites establecidos na propia lei; dúas, por omitir o crédito necesario para o cumprimento de obrigas exixíveis á entidade local en virtude de precepto legal ou de calquer outro título lexítimo, e, por último, por ser de manifesta insuficiencia os ingresos en relación cos gastos orzamentados ou ben destes a respecto das necesidades para as que estea previsto. É obvio, polo tanto, que na fase de reclamación aos orzamentos aprobados inicialmente non cabe calquer tipo de reclamación, senón polas tres causas tasadas ás que fixen referencia hai un momento. Pois ben, unha vez recibida a única reclamación, foi enviada para informes aos correspondentes servizos, en concreto á Secretaría Xeral do Pleno, ao órgano de xestión orzamentaria e contabilidade e á Intervención Municipal. Informes que foron emitidos e figuran no expediente que ven a este pleno. Informa o señor secretario xeral do Pleno que o erro de cantidade que indica a reclamación trátase dun erro material ou de transcripción, que, por suposto, non produce indefensión invalidante ou anulatoria do trámite. E, ademais, o dato sinalado non é necesario para a exposición pública e, en consecuencia, procede ou estima que procede a súa desestimación. No tocante ás alegacións que se enumeran no previsible incremento do gasto corriente, infórmase que o estado de gastos contempla todos os créditos necesarios para atender os gastos que se prevén inicialmente para o ano 2026 e, polo tanto, procede tamén a súa desestimación. E, por último, a respecto da insuficiencia de ingresos, infórmase que os ingresos foron feitos de acordo coas ordenanzas fiscais, previsión de transferencias notificadas no seu día, e engade que as previsións de ingresos son suficientes para poder atender os gastos previstos no orzamento no momento da elaboración do mesmo e, polo tanto, tamén procede a súa desestimación. Por tanto, a proposta que se trae en función dos informes emitidos por os técnicos municipais, pois, é de desestimación da única alegación presentada. Sin embargo, non quixera rematar a miña intervención sin facer, digamos, unha serie de agradecementos, sobre todo ao secretario xeral do Pleno e á titular do órgano de xestión orzamentaria e contabilidade, así como á interventora municipal, pola prontitude e celeridade na emisión dos respectivos informes. Pero tamén aos portavoces do Grupo Municipal do PSOE e do Grupo Municipal do Partido Popular, Iván Puentes e Rafael Domínguez, por facilitar que esta desestimación ás alegacións ao orzamento 2026 veña ao pleno de hoxe. Esta aprobación nos vai a permitir abordar actuacións ilusionantes para os conxunto dos pontevedreses que nos permitirán iniciar en breve, entre outros, a renaturalización do río dos Gafos ao seu paso por Campolongo, por un importe de 4.664.000 euros, a humanización de bypass de Mollabao, tanto ao que é a humanización de Rosario de Castro como o bypass da antigua carretera de Marín á autovía, por un importe de 3.725.000 euros, O Gran Parque da Parda, por 1.005.317.000 euros, a renovación lumínica de toda a zona nordeste da cidade, Cruz Vermella, San Antoniño, Eiriña, Parda, Gorgullón, Castañal, por un importe de 2.321.000 euros, ou o pabellón e a praza de Monteporreiro por 6.278.000 euros. Estas son cinco das actuacións que figuran neste orzamento, pero evidentemente hai moitas máis, como pode ser en Casimiro Gómez, en San Antoniño, no centro histórico, etc., etc., etc. O que fai unha posta en marcha de investimentos superior aos 21.000 euros. E polo que respecta, perdón, millóns de euros. E nada máis. Moitas grazas, señor González Carballo. Algunha outra intervención? Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, muy rápidamente, creo que todos, por lo menos en el Pleno de Pontevedra, y creo que la ciudad de Pontevedra conoce la posición del Partido Popular sobre los presupuestos, son unos malos presupuestos, pero ahora toca incidir en dos temas. Primero, explicar nuestro voto en contra. El voto en contra es en contra de los presupuestos, no en contra de los informes que han hecho los funcionarios públicos, que me consta que lo hacen, en este caso, con muchísima rapidez y no tengo duda de que con la máxima pericia, pero sí quiero recordar una cosa. Estamos a 23 de marzo. El Concello de Pontevedra ha perdido casi 3 meses para poder aplicar estos presupuestos. Es una pena que estos presupuestos no se hayan aprobado en tiempo y forma, porque todos sabemos lo que significa tener los presupuestos con 3 meses menos para poder aplicarlos. Significa sobrecargar a los funcionarios públicos y significa en muchas ocasiones que no lleguemos a conseguir y a invertir, que sucede reiteradamente en el Concello de Pontevedra, toda la cantidad asignada en el presupuesto. Por lo tanto, es una pena que los presupuestos no se hayan aprobado en tiempo y forma. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Sometemos, entón, señor González Carballo. Ten a palabra. Ben, en todo caso, son uns orzamentos expansivos, son uns orzamentos investidores, son uns orzamentos que favorecen aos barrios e ás parroquias, con un gran contido social e que van a significar, pois, a promoción da cidade a moitos niveis, tanto a nivel deportivo, turístico, cultural, etc. etc. Non? E, en todo caso, o que si, en contestación ao que comenta o representante do Partido Popular, pois decirlle que a maioría dos proxectos estáse facendo xa a proposta de adxudicación, por tanto, van a empezar de inmediato. Por exemplo, ese convenio que firmamos coa Diputación Provincial de a renovación lumínica de toda a zona norleste da cidade. Por tanto, é dicir, eu calculo que nesta semana este, digamos, publicado no Boletín Oficial da Provincia, por tanto xa entrarían en vigor e probablemente na semana que ven ou na outra xa empezarían as obras. Por tanto, non necesariamente ten un efecto tal. De todas maneiras, volver a insistir en darlle as gracias por permitir que veña este pleno para ser tratado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor González Carballo. Pois sometemos a votación a proposta de acordo que está no expediente. Votos en contra. 10. Abstención ningunha. Votos a favor. 13. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 3. Tamén con ratificación de ausencia. Algunha? Non hai problema. Proposta de aprobación de facturas sen previa tramitación. Señor secretario, sí que tes informe. Sí, aquí sí. Ten a palabra. Bos días. Na Comisión Informativa de Economía e Facenda deste mes ditaminouse favorablemente cos votos en contra dos señores e señoras concelleiros membros do Grupo Municipal do Partido Popular as propostas de aprobación das facturas por recoñecemento extrajudicial de crédito que constan no punto 3. Moitas grazas, señor secretario. Algunha intervención? Señor González Carballo, ten a palabra. Ben, trátase de facturas normalmente a gran maioría delas por suministros de materiais varios ás diferentes brigadas municipais e que a maioría delas teñen un importe inferior a 100 euros incluso, non? En todo caso, si hai algunha que se refiere a suministro de roupa de traballo para a protección civil, por exemplo, ou arranxos no cementerio municipal. Pero xa digo, maioritariamente refírense a compra de material polas distintas brigadas municipais. Grazas, señor González Carballo. Algunha intervención? Non hai intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra, 10, abstencións, ningunha, votos a favor, 13, apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 4, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a reapertura do Centro de Interpretación das Torres Arzobispais según dictamen aprobado. Señor secretario, ten a palabra. Na Comisión Informativa de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural de 18 este mes, rexeitouse a proposición do Partido Popular cos votos a favor do Partido Popular e en contra dos restantes, dictaminándose favorablemente por unanimidade a emenda presentada polo Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, muy buenos días. Quiero, en primer lugar, agradecer la presencia de los trabajadores municipales que aquí se encuentran y vamos a hablar del CITA, del Centro de Interpretación de las Torres Arzobispales, y creo que es bueno hacer un pequeño resumen. Lo primero que hay que decir es que el CITA se inaugura el 12 de agosto del año 2010 y se abre en el mes de septiembre del mismo año. Y desde entonces podemos decir, sin temor a equivocarnos, que ha tenido una pésima gestión. Una gestión caótica, una gestión que ha sido a veces irrisoria, una gestión en la que se ve que no se ha trabajado en el CITA, desde luego, y una gestión que lo que ha provocado es que hace 14 meses, después de varios años en el que se iba perdiendo público de forma paulatina hasta llegar a días en el que el museo, el único museo que gestiona Lores, el único museo municipal, había días que tenía 8 visitas y una media, según he leído en medios, de 16 visitas al día. Esa es la gestión. Y después de una pésima gestión en la que no se ha promovido, a pesar de múltiples promesas electorales en las que en muchas ocasiones se dijo que se iba a hacer, se iba a invertir, le iban a cambiar de nombre, todo eso, lo que ha sucedido es que hace 14 meses se cierra. El único museo que gestiona Lores se cierra. Se cierra para vergüenza de muchos pontevedreses que la verdad es que vemos con asombro cómo se gestiona un único museo y que se cierra por parte del Concello. Y se cierra aludiendo que habría visitas, que no habría visitas, que iban a pensar lo que iban a hacer, que estaban pensando cómo iban a hacerlo, que si había un problema del gas radón, que iban a hacer obras, pero no se presenta el proyecto para las obras. Y entonces lo que vemos es que se cierra con un único objetivo, que es cerrarlo y mantenerlo cerrado, probablemente para ahorrar costes, pero sin ningún tipo de explicación. Y si se habla del CITA aquí, y si se habla del único museo municipal que gestiona Lores aquí, es porque el Partido Popular ha sacado notas de prensa en varias ocasiones y lo ha tenido que traer al Pleno. ¿Por qué? Porque el CITA está mal gestionado. A Lores no le interesa el único museo y podemos decir que el CITA nace con Lores, malvive con Lores y muere con Lores. Y creo que eso es una absoluta pena para todos, sobre todo aquellos que entendieron que era una inversión buena. Pero lo que les puedo asegurar, Lo que les puedo decir, que eso sí que no la vi venir, es que el BNG, eso sí, mientras Lores estaba en el extranjero, y yo creo que debió de caer alguna bronca, pida por escrito que el CITA deje de gestionarlo Lores y pase a gestionarlo la Diputación. Es decir, que pase de Lores al responsable de los museos en la Diputación de Pontevedra, que curiosamente soy yo. No sé si lo sabían los del BNG, pero curiosamente soy yo. Por lo tanto, lo que piden es que el museo que Lores cierra y no sabe gestionar, lo vaya a gestionar yo. De verdad que esa sí que no la vi venir. Porque lo que está diciendo por escrito el BNG en el Pleno del Concello es que Lores no sabe gestionar esto y que además pide que lo gestione yo. Después de haberme llamado de todo. Yo he oído el peor vicepresidente de la historia de la Diputación. Mire que ha habido vicepresidentes en la historia de la Diputación. He escuchado al señor Mosquera pedirle públicamente a Luis López que me cese. Y resulta que el BNG, por escrito, pide que sea yo el que gestione el CITA porque Lores no es capaz de mantenerlo ni siquiera abierto. Por lo tanto, yo creo que es algo que llama bastante la atención. ¿Qué tengo que decir? Que es una vergüenza la gestión del CITA, que es una vergüenza la gestión cultural en el Concello de Pontevedra, entre otras cosas porque Biblioteca Municipal ya sabemos que no hay ni la quieren, porque presentaron aquí en contra, que no querían tener votaron en contra una moción del Partido Popular diciendo que no querían Biblioteca Municipal, y el único museo que tienen lo cierran. Pero si no llegaba con decir por escrito que el BNG, que Lores es incapaz de gestionar el único museo que tiene, pequeño, no piensen que es un museo con muchos trabajadores, es un museo pequeño, es que además piden que lo lleve la Diputación, y yo me pregunto públicamente, ¿quién habrá sido vicepresidente de la Diputación durante 8 años, en los años anteriores, y además responsable del museo? ¿Se les ocurre a ustedes? Ni más ni menos que el señor Mosquera. Es decir, Lores o el BNG, escribiendo esta moción, lo que está diciendo, por favor, que Domínguez haga aquello que el señor Mosquera no fue capaz de hacer en 8 años. Por lo tanto, esta enmienda lo que da idea es que en el BNG andan muy perdidos últimamente, ¿verdad? Que los veo muy perdidiños últimamente. Desde luego, yo entiendo que es verdad que el señor Lores estaba en el extranjero y es verdad que probablemente no se enteró de esta enmienda, pero estoy seguro que cuando vio la enmienda debió arder Troya, como se dice vulgarmente. El problema, y fuera los chascarrillos, el problema es que ustedes tienen un único museo municipal que gestionan, lo han dejado morir, lo han cerrado, no tienen intención de abrirlo, no tienen ningún proyecto para abrirlo. Y lo único que dicen y piden es, por favor, que venga la Diputación a salvarnos porque nosotros no sabemos hacerlo. Debería caerles la cara de vergüenza para gestionar un único museo municipal, cerrarlo y decir que la solución es que lo asuma la Diputación de Pontevedra del Partido Popular. En estos momentos tengo que decir que yo no sé por qué cuando Lores y el señor Louzán anunciaron que se iba a transferir a la Diputación no se hizo, porque se anunció públicamente, yo lo leí en el año 2013, si no me equivoco. Yo no sé por qué durante 8 años el señor Mosquera no fue capaz de asumir, si todo el mundo lo veía tan claro, y ahora el Bloque Nacionalista Galego lo ve tan claro, de asumir el CITA en ese momento desde la Diputación, porque parece que el señor Domínguez es malísimo porque no quiere asumir el CITA, cuando el señor Mosquera no fue capaz de asumirlo en 8 años. Y lo que no sé es, y por eso traemos la moción, cuál es la intención que tiene esta corporación municipal para el único museo que está cerrado, para reabrirlo. ¿Cuáles son los planes? ¿Cuáles son los esquemas? ¿Cuál es la intención? Porque después de 14 años lo que sabemos es que está cerrado y no han dado ni una única explicación. Los pontevedreses han invertido el dinero y la gestión es pésima. Pero no es solo pésima la gestión del CITA. La gestión en Pontevedra en los últimos años es pésima con los trabajadores, por poner ejemplo, con el mercado, después de varias personas encargadas del mercado, resulta que está cerrado después de cientos de miles de euros de inversión, está completamente cerrado y ahora nos anuncian la revitalización del mercado abriendo 10 puestos. Bueno, en los últimos meses ha sido un desastre, desde luego. Yo no sé qué es lo que va a suceder, pero suena a desastre. Vamos a hablar también, podemos hablar del coche de punto, que desde luego después de 11 años de estudios y de preparación, el coche de punto y cientos de miles de euros y una aplicación que no usa nadie, resulta que lo usa de media 7 personas al día. 7 personas al día, ¿eh? Es ridículo. O podemos hablar de la tan importante que iba a revolucionar el tratamiento de residuos, como es a planta da Canicouva anunciada en el año 2015, de la que no tenemos ni planos. Esa es la gestión de Lores, esa es la gestión real. Y podría hablar más, podría hablar del pabellón de la Parda, prometido en varias ocasiones. Esta es la gestión de Lores. Gestiona un único museo y lo tiene cerrado. Muchas gracias. Grazas, señor Domínguez. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas, e especialmente aos traballadores e traballadoras municipais que hoxe nos acompañan aquí. Óyese, sí? Que nos acompañan aquí para expoñer as súas xustas reivindicacións. E tamén quería ter unha primeira intervención de ánimo e de esperanza, de cariño para as persoas afectadas polo desprendemento de parte do teito do teatro principal durante a fin de semana e que, bueno, e que espero que se recuperen pronto e quede afortunadamente nun susto todo, non? Con respecto ao asunto que nos preocupa e que nos ocupa neste punto, que é a reapertura do Centro de Interpretación das Torres Arzobispais, bueno, eu a verdade é que me sorprende e me alegra que o Partido Popular traia a pleno unha iniciativa para poñer en valor un proxecto do Partido Socialista inaugurado no ano 2010, efectivamente, cando o Partido Socialista formaba parte do goberno municipal e que tiña como fin fundamental poñer en valor o patrimonio de Pontevedra e poñer en valor tamén a súa historia, non? Igual que o Museo Efímero que no seu día se creara no que hoxe é o xacemento de Valentín García Escudero, que tamén pois, está nun estado lamentable e que esperemos que pronto sexa recuperado. Na Avenida de Santa María, no subsuelo da Avenida de Santa María, habilitáronse 715 metros cadrados para poñer en valor, para visibilizar o foso do antigo Pazo Arzobispal, para recrear virtualmente unha parte moi importante da historia de Pontevedra e moi descoñecida aínda a día de hoxe para unha boa parte da cidadanía da nosa cidade, e que explica en boa medida tamén a súa traxectoria histórica. Unha iniciativa que ademais creo que foi un bo exemplo da aposta do Partido Socialista por combinar a rexeneración e a recuperación do espacio urbano coa posta en valor dese patrimonio e desa historia da cidade e que, nós aí sí que coincidimos, tivo unha xestión moi mellorable nos últimos tempos, que pouco a pouco foi degradando o espacio e chegou pois á situación na que está neste momento, non? Unha obra, por certo, financiada polo Plan E do goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, a que se destinou 1,5 millóns de euros. Non está mal que 16 anos despois o Partido Popular reivindica o Plan E, reivindica os investimentos dos gobernos socialistas en Pontevedra e, como sempre, tarde, mal e arrastro, pero polo menos acaben recoñecendo que foi unha boa iniciativa e que foi un bo investimento nesta cidade. A partir de aí, o único que lle podemos decir, señor Domínguez, mira, tamén coincidimos outra cousa. Nós tamén tivemos unhas certas reticencias cando o BNG presentou a súa enmenda a esta moción a votala a favor, sobre todo pensando no que dicía, porque se transfira a Diputación, polo menos durante o próximo ano vai ser vostede o responsable de xestionar o museo, e confianza, ofrécenos máis ben pouca na súa capacidade de xestión, especialmente dos museos, non? Pero, como estou seguro que dentro dun ano a Diputación de Pontevedra volverá a cambiar de signo político e volverá a estar presidida polo Partido Socialista, pois imos apoiar esta enmenda do BNG. Porque, mire, señor Domínguez, que veña vostede aquí a presumir de xestión de museos é, bueno, pois de caricatura, de TV ou de cómic que lles gustan a vostede, de todo o que queira calificar menos de serio. En xullo do ano 2024, dicía vostede sobre os edificios centrais do museo. Rafa Domínguez sitúa a finales de 2025 la fecha del posible inicio de las obras, independientemente de que se consigan fondos europeos para financiar los trabajos. En xuño do 25 xa asume que vai perder os 3 millóns de euros de fondos europeos que lle dera o Goberno de España e Unión Europea para rehabilitar os edificios históricos, o de Castro Monteagudo e o de García Flórez. Aínda así, di que vai ser capaz de cumplir a promesa do ano 2023 de rehabilitar estes edificios e de que a obra estea concluída no ano 2027, coincidindo co centenario do museo. Logo xa, en decembro do 25, 6 meses despois, xa adiaba esta inauguración a decembro do ano 2028, primeiros do ano 2029. Pero que en todo caso prometía que no primeiro trimestre de 2026, quédanlle exactamente 7 días aproximadamente para rematar o primeiro trimestre do ano 2026, 2026, a Diputación lo solicitaría al Concello de Pontevedra la licencia para licitar la rehabilitación de los trabajos de los edificios centrales del museo. É dicir, en 3 anos perdeu 3 millóns de euros, non pediu a licencia municipal, non executou un só euro e, sobre todo, non hai previsión ningunha de que poda executar esa obra e moito menos de que poda cumplir os prazos que inicialmente dixo. Pero que, ademais, e falaremos noutra moción de Santa Clara, decía en decembro do ano 2023 que a Diputación confía en iniciar en xullo do 24 as obras de Santa Clara cos xardíns como prioridade para abrir os xardíns ao público canto antes, tan pronto se tivese esa obra iniciada e licitada para o ano 2024. E di en xaneiro do 24, cando xa vía que non iba a cumplir isto, que está levando a cabo unha actividade frenética no museo e agarda que en 2027 estea finalizada a reforma de Santa Clara. Obviamente non vai estar nin iniciada en 2027 a reforma de Santa Clara. Por tanto, de todo o que dixo e de todo o que intentou demostrar na súa xestión nos museos provinciais, que son os que lle competen, non fixo absolutamente nada e non só non fixo nada, sino que perdeu 3 millóns de euros de fondos europeos e está a punto de rematar definitivamente, de aniquilar definitivamente a maior xoia que ten Santa Clara, que son os árbores e o seu xardín, con esa tala que vostede ten proxectada e que, se ninguén llo impide, acometerá en un breve período de tempo. Por tanto, señor Domínguez, leccións de xestión de museos non nos dea, rehabilitación do CITA, evidentemente sí, e para nós ten sentido que todos os espacios museísticos da cidade de Pontevedra podan estar integradas nunha xestión única que é a do Museo Provincial e por iso imos votar a favor desta moción coa enmenda, como xa fixemos na comisión informativa do BNG, para que sexa a Diputación quen asuma esta xestión. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente. Señor Gómez Xunqueira ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días. Señor Domínguez, a verdade é vostede difícil de seguir. Resulta incluso complicado, e máis neste asunto. A ver, vimos dunha comisión na que se dictaminou esta moción que vostedes presentaron, na que votaron en contra dunha emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Ben, era unha emenda presentada con espírito constructivo, simplemente sinalaba que queríamos negociar coa Diputación a cesión do CITA para que fose xestionado conxuntamente pola Diputación, sin máis, precisamente porque somos respetuosas e respetuosos coas outras administracións e preferimos sentarnos e ver como se poden facer as cousas. Ben, pero que na mesma comisión despois votaron a favor da moción coa emenda incorporada. Levamos así xa a primeira sorpresa co primeiro do bandazo do seu grupo. Posteriormente, ao longo deste par de semanas que pasaron desde a comisión ou 10 días, vostede foi poñéndose cada vez máis nervoso, falando máis de cousas que na emenda non están postas, que si ten que xestionar o museo, que si ten que non xestionar o museo. Non o di. Non o di e ademais é a propósito que non o diga. Que non o diga. Porque a nosa opción non é que se xestione desde o museo. Non porque o leve vostede, eh? Non ten nada que ver, que isto é un asunto entre institucións, agora é vostede, en outro momento será outra persoa, vale? Sino porque nos parece, ou porque parece razonável, que se xestione dende o Palacete das Mendoza, que corresponde a turismo. Sei se vostede eso ten claro. Porque hoxe deixou claro que hai algunhas cousas que non sabe. Non sabe que xa no 2011 isto se lle ofreceu á Diputación. Non é que sexa unha idea nova, é que xa o fixo o alcalde no ano 2011. Ben, vostede sempre fala de que os de atrás non teñen que ver comigo, pero que no ano 2023 se lle ofreceu ao presidente Luis López a xestión e quedou de velo. Sabe vostede que esa oferta foi repetida e non temos ningunha resposta de vostede ata agora, que o fai desta maneira, non? Como dicía, parece máis que razonável que esa xestión se faga conxuntamente dende o Palacete das Mendoza, dende o Patronato de Turismo, porque melloraría a xestión do propio cita e porque sería probablemente mellor ou daría máis posibilidades para mellorar a ventilación deste local sin ter que afectar a praza de Santa María. Polo tanto, señor Domínguez, pediríamoslle certa tranquilidade e pediríamoslle que nos aclare que é o que vai votar, porque despois dos bandazos que leva dando ao longo destes pouquiños días, aínda non nos dixo que iba a votar nesta moción. Non entendemos moi ben si este despliegue que fixo vostede de oratoria, que parece que está en campaña xa, é porque va a votar en contra tamén disto, porque agora era porque tiña que dar o espectáculo aquí camiño da campaña electoral, ou exactamente por qué, ou era outro dos seus bandazos. Así que, por favor, aclárenos que é o que vai votar nesta moción e si por fin va a estar a favor da proposta que fixo o Bloque Nacionalista Galego. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias. Aquí lo que no nos ha aclarado es qué quiere hacer el concelleiro delegado del museo con el CITA. Aquí no ha dicho absolutamente nada, porque no conocemos los planes de un museo que era de su competencia y gestiona con el alcalde Lores y que desde luego está cerrado desde hace 14 meses y no sabemos lo que va a hacer. Eso es lo que tiene que explicar usted. Para eso trajimos aquí la moción nosotros. No me pida a mí explicaciones. Explique usted cómo lo va a reabrir, cuándo lo va a reabrir y cómo va a hacer, cuáles son sus planes. Porque hasta ahora sus planes es, no sé, tengo que pensar, que lo lleve la Diputación. Ese es el drama. El drama es que tiene un concelleiro que gestiona un único museo, lo tiene cerrado y no explica nada. Traemos esta moción aquí al Pleno para que el BNG dé explicaciones, que no las ha dado. Y desde luego en los lapsus temporales usted pasa de Louzán al presidente Luis López, no habla del señor Mosquera, se le olvidó. Ahí hay 8 años de olvidos y de esquecimentos. Mire, si el BNG está perdido, es que lo del PSOE ya es de traca. Si el BNG anda perdidiño, porque a mí me gustaría saber quién formó parte del gobierno en los últimos años del Concello, que era el responsable del CITA, y lo fueron dejando morir. Estaba el Partido Socialista ahí. El Partido Socialista formaba parte. Yo preguntaba antes quién era vicepresidente de la Diputación, pero es que ahora tengo que preguntar quién formó parte del gobierno. ¿Qué es una? El CITA es municipal. ¿Qué son ustedes los que tienen que gestionarlo y lo tienen cerrado? ¿Qué son ustedes los que lo han cerrado hace 14 meses, lo han dejado morir en estos años y están aquí pidiéndome a mí explicaciones? Están haciendo oposición de la oposición, no se dan cuenta. Están haciendo oposición de la oposición. Venimos aquí a exigir explicaciones y dicen usted: "¿Qué va a hacer el señor Domínguez?". No lo están haciendo ustedes, están perdidiños, de verdad que los veo. Mire que llevo aquí, va para 10 años, nunca los vi tan perdidos. Y tuvieron momentos malos, ¿eh?, pero es que ahora es de traca, lo suyo ahora es de traca. Me hablaba usted del museo. Señor Puentes, ¿qué le gusta más que le conteste sobre la gestión de los últimos años del museo? ¿Que se han incrementado un 40% las visitas? ¿Que hemos recuperado la Bienal? Una Bienal que ha tenido un éxito enorme. Sé que al señor Mosquera y al señor Lores no les gusta. Sé que el señor Mosquera ya dijo, los funcionarios del museo están encantados con sus declaraciones diciendo que si se falsificaron los números, 125.000 personas visitaron la Bienal. No sé si le gusta o no le gusta. Éxito de público, pero éxito de crítica con el Premio da Cultura Galega que llevó la Bienal. No sé si le gusta también más o menos que el museo haya llevado la medalla de honor de la Real Academia Galega. Y no sé si les va a gustar más o menos, porque ahí sí que ando perdido, que en este verano vaya a venir a derradeira lección do mestre al Museo de Pontevedra. No sé qué parte de estas le gusta más de la gestión del museo o no, porque perdidos andan un rato. Porque este museo se murió, pero se veía que se iba muriendo en los últimos años. Y usted formaba parte del gobierno municipal con Lores, y usted lo ha dejado morir. Y vienen aquí a hacer oposición de la oposición. ¿Por qué? Porque saben cómo van las cosas. Desde luego, lo que da muchísima pena, es que traigamos aquí una moción para ver por qué el único museo que ustedes tienen que gestionar está cerrado y nos digan que la culpa es de la Diputación. Andan perdidiños. Expliquen aquí qué van a hacer. Expliquen aquí cómo van a hacer. ¿Quieren hablar? Nosotros nos sentamos a hablar. Mire, en cuanto a las enmiendas, el Concello de Pontevedra, sabe usted que las enmiendas tienen una tramitación distinta al resto de los ayuntamientos de España. Pero ahora que voy a ser alcalde no lo voy a cambiar, no vamos a exigir el cambio. Ahora nos vamos a comer todas las enmiendas como se hacen y cómo se gestiona, no vamos a cambiarlas ahora. Ya saben que, quiera o no el proponiente, se tienen que aceptar. Eso solo se hace en el Ayuntamiento de Pontevedra, en ningún ayuntamiento de España. Y son las normas y yo las acepto. Queríamos centrar el debate, por eso primero votamos que no y luego que sí, queríamos centrar el debate en la reapertura del CITA, queríamos centrarlo, porque lo que queremos es que se reabra y es su competencia, no es la mía. ¿Quieren ustedes saber cómo se puede negociar? Nosotros nos sentamos a negociar primero, se hacen las obras correspondientes y nos dicen cuáles van a ser esas obras. Si nos presentan un programa a largo plazo de cómo va a funcionar y si nos dicen cuáles son los costes y asume el Concello esos costes y los transfiere a la Diputación, es lo lógico. Nos sentamos a hablar con todo el mundo, pero queríamos centrar el tiro y el debate en la reapertura del CITA, que es lo que queremos. Queríamos que ustedes nos diesen una explicación que no nos han dado. Ustedes llegan aquí, no, que vaya a la Diputación, para desviar la atención. Pero la desvían poniendo el foco en la Diputación y en mí. La equivocación es terrible. Explíquenos usted cómo va a hacer para reabrir el CITA. ¿Cuándo lo va a reabrir? ¿Cuáles son los planes? ¿Cuál es el cronograma? Lleva 14 meses cerrado y no ha hecho absolutamente nada ni dado una única explicación. Lo que no pueden es decir y dar una explicación 5 minutos antes de las elecciones. Porque ¿sabe cuándo presentaron ustedes el gran proyecto del CITA? En mayo del 23. ¿Le suena? En las elecciones. ¿Y qué hicieron después? Lo cerraron. Esa es su gestión del CITA. Entonces, el Partido Popular, que ahora mismo está en la oposición, solicita aquí al gobierno local que diga cuándo. Ah, perdón, me paso el tiempo. ¿Cuándo va a reabrir el CITA? Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Puentes, ten a palabra. Señor Domínguez, fala de perdidos, bueno, non sei, ademais de ser un título suxerente, eu, cando pronuncia esa frase del "próximo alcalde voy a ser yo", dío nun tono no que demostra que nin vostede se cree que vai a ser o próximo alcalde da cidade de Pontevedra, por certo, como todo o mundo sabe nesta cidade. Non? Non só non vai ser alcalde, é que nin siquiera vai incrementar o número de concelleiros que ten esta corporación municipal e o din todas as enquisas que un poda ter e poda manexar na cidade nos últimos tempos. Pero, en todo caso, a vostede esquéceselle unha cuestión. Dice: "Yo soy oposición". No, no, señor Domínguez, vostede é goberno. É oposición no Concello de Pontevedra, é oposición no Concello de Pontevedra, pero vostede xa é goberno. El cuento de "yo nunca gestioné nada, soy inmaculado, solo doy consejos", acabouse. Vostede xa leva 3 anos gobernando, leva 3 anos sendo vicepresidente, ademais, vicepresidente plenipotenciario da Diputación de Pontevedra nos asuntos que teñen que ver con esta cidade. E a vostede, cando cheguen as seguintes eleccións municipais, a cidadanía de Pontevedra xa lle vai poder avaliar a súa capacidade de xestión. Non só o que prometa, o que diga, o que fale, non, vostede xa é goberno. E a súa capacidade de xestión e a súa acción de goberno en 3 anos case que leva na Diputación Provincial de Pontevedra, a lo menos para esta cidade, é nula. Absolutamente. E pode, non que yo diga eu, pode falar con calquera veciño de Pontevedra aos que lles prometa axudas, promételles amañar camiños, promételles estender servicios, cando vai ali. E logo queda en nada todo. E non cumple o que lles promete. Iso saben o conxunto de veciños e veciñas de Pontevedra. E con respecto á Diputación Provincial, mire, o resto de mortais imos celebrar a Semana Santa a partir deste venres, deste domingo de Ramos. Vostede tivo a súa semana de pasión xa estes últimos días, non? Empezou, bueno, pois con esa tala encuberta que quería facer en Santa Clara e que o collemos co carriño dos xeados e da que falaremos posteriormente, efectivamente. Seguiu co terreo de xogo do Estadio Municipal de Pasarón, no que aquí dixo que respaldaba a colaboración entre as administracións e o Partido Popular no Parlamento de Galicia vota en contra e desdice o que vostede afirma neste pleno e deixa vendida unha vez máis a Pontevedra e ao clube, ao Pontevedra Clube de Fútbol, e remata a semana pois regalándolle 90.000 euros ao Celta de Vigo para que veña a crear unha escola de fútbol na cidade de Pontevedra. Non sei se lle regalará 90.000 euros tamén ao Pontevedra Clube de Fútbol ou a outro equipo deportivo da cidade para que vaia a montar unha escola tamén a Vigo. Si fora así, bueno, igual podíamos calar a boca, pero me dá que non vai ser así. Por tanto, Sometido aos intereses doutros, non aos seus nin aos da súa cidade, e xestión, insisto, cero, con respecto ao museo e con respecto a todo o demais. Con respecto ao museo, como lle decía, o único que sabemos de vostedes son 3 millóns de euros perdidos para rehabilitar os edificios centrais do museo. E promesas incumplidas sistemáticamente unha tras outra sobre plazos para executar iso. E con Santa Clara, especificamente, no que profundizaremos posteriormente, pero que forma parte do Museo de Pontevedra e que, por tanto, forma parte das súas xestións, insisto, incumpliu todo. A apertura, o inicio das obras no ano 2024, a apertura dos xardíns no 25, que cifraba aproximadamente un ano despois, a solicitude de licencia ao Concello para poder rehabilitar o edificio hai xa un ano, a culminación dos traballos no ano 2027, é dicir, é que non ten, a día de hoxe, non ten nin adxudicado o proxecto arqueolóxico, que é o que permitiría aínda modificar definitivamente o proxecto, posteriormente licitar e posteriormente facer as obras. Vostede vai marchar da Diputación Provincial de Pontevedra en 2027 sin facer nada nas dúas únicas competencias que lle deu a Diputación, que son os xacementos arqueolóxicos e o Museo Provincial. Mais aló de incrementar as visitas e de recuperar a Bienal. Nós neso estamos de acordo e xa o apoiamos e o dixemos desde o primeiro momento. Incrementar as visitas, algo terá que ver tamén a xestión funcionarial do Museo de Pontevedra. Pero, en todo caso, insisto, xestión política no que ten que ver con vostede de conseguir fondos, de tomar decisións políticas, cero. Gustaríame dicir outra cousa, porque sería bo para a cidade de Pontevedra, pero é cero. Por tanto, que nos fale de perdidos a nós, mírese primeiro vostede, examínese e, sobre todo, cumpla a palabra que lle dá aos veciños e veciñas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Gómez Junqueira, ten a palabra. Sí, pois brevemente, porque casi non sei ni por onde empezar. Supoño que sería un lapsus, señor Domínguez. O señor Mosquera non tivo a responsabilidade do museo durante 8 anos. Entón vostede, cando foi repetindo isto, que estaba? Sabía o xa isto de que non era ou como vai a cousa? Bueno, mire, vamos a ver, eu creo que vostede, de verdade, igual que con isto do señor Mosquera, ou non se entera ou non se quere enterar, que sería bastante peor. O CITAL non está pechado. O CITAL podese visitar. Vale, sí, bueno, pódese visitar nunhas determinadas condicións. O mellor quere vostede que nos saltemos a legislación de control do radon, pero o CITAL pódese visitar nas condicións en que se pode facer. Si vostede cree que deberíamos facelo de outra maneira, vaya o dicindo xa. Porque, mire, a única proposta que coñecemos disto, ahora que di que quere ser alcalde, que coñecemos así concreta de vostede a respecto disto destes días, foi cando dixo que bueno, que vale, que ahora sí que parecía que aceptaba que pasase a Diputación. Pero ni unha peseta da Diputación para o CITA. É raro un concelleiro deste pleno pedindo que outras administracións non invistan en Pontevedra, xa llo dixo así. Pero bueno, en calquera caso, nós si fomos traballando dende esa data de febreiro do 25, en que avariouse cal fora o erro. Foi un cortocircuito que houbo nas máquinas. É bastante imprevisível, non se trata dun fallo de mantemento. Solicitouse un orzamento para reparar, empezou a tramitarse ao día seguinte de recibir o orzamento, reparouse esa maquinaria, solicitouse en 3 meses un informe de mitigación de radon, fixéronse catro visitas polos técnicos ao CITA, estivose traballando no mantemento do CITA durante todo este tempo e estivo aberto nas condicións en que a legislación o permite. Repito, quere que nos saltemos iso? Está dicindo que nos saltemos iso? Porque a mellor maneira de solucionar iso, esa nova ventilación que precisa o CITA, é xestionando conxuntamente co Palacete das Mendoza. E o mellor que se pode facer para xestionalo conxuntamente co Palacete das Mendoza é negociar coa Diputación. Como levamos dicindo dende o ano 2011. Non porque estivese vostede, ni porque deixase de estar, ni porque estivese o señor Mosquera ou porque deixase de estar, sino porque é a mellor maneira de facelo. Logo, adorne vostede todo iso coa súa campaña, veña aquí a darnos o mitin, faga exactamente o que vostede vexa. Pero centrémonos no problema que realmente hai, ou en como está realmente o CITA e como poderíamos solventalo. Si quere que falemos diso, diso falamos tamén. Eh? Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Domínguez, para rematar o debate. Pues para rematar, no sé por dónde empezar. Señor Puentes, este es el pleno del Concello de Pontevedra. Estamos hablando del Concello de Pontevedra. Dices que cuando hablamos aquí en el Concello de Pontevedra, mis responsabilidades son de oposición. Yo entiendo que usted haya tenido un lapsus mental y diga que ya formo gobierno. No. Pues yo sé que usted tiene muchas ganas de ir a la Diputación, pero no lo quieren allí. No lo quieren para nada. No, no lo quieren en ninguna de las... Vamos, ni en pintura. De hecho, le voy a recordar aquí una cosa. Claro, yo entiendo que el exalcalde de FN tenga que hablar de pontevedresismo aquí. Tiene que decirlo varias veces, ¿no? No se preocupe, que va a tener usted capacidad de demostrar públicamente si usted quiere al Pontevedra o no, con hechos, no con palabras. Y de lo que ha dicho, muchas mentiras. Pero yo le voy a hacer aquí una pregunta, señor Puentes. ¿Quién gestionó el CITA? El Concello de Pontevedra. Estamos aquí para hablar del CITA. Yo entiendo que ustedes no se dan cuenta, porque es el subconsciente. Todos los plenos es para atacarme a mí. No se dan cuenta, no. Ahora hay una moción de un contrato de la Diputación. Si yo estoy encantado, de verdad, que estoy encantado, porque todas las mociones que presentan, o la gran mayoría de los que presentan, muchas veces es para atacarme a mí, y vienen aquí y venimos aquí a exigir la reapertura del CITA y la culpa es del vicepresidente de la Diputación. Este es el pleno del Concello de Pontevedra. Me quedo de piedra. Si lo de que yo asuma las competencias del CITA, eso ya no lo vi venir, lo que no vi venir es que la nueva moda es el CITA está abierto. ¿Cuántos visitantes, nos puede decir aquí cuántos visitantes han visitado el CITA en los últimos 14 meses? ¿Cuánta gente del público general ha visitado el CITA? Si está abierto, lo puede decir aquí públicamente. Le dejo luego buscar y que ponga un tuit y diga tantas personas han visitado el CITA. Porque es de traca que diga que está abierto. El CITA está cerrado, a cal y canto, y sin un proyecto sólido para su reapertura. Por lo tanto, esto es lo que tenemos aquí. Y traemos aquí al Concello de Pontevedra, y creo que es un poco de falta de respeto que no hablemos de los problemas de Pontevedra, tenemos aquí un problema municipal. El señor Mosquera siempre se queja que se traen de otras cosas. Este es un proyecto, un tema municipal, de competencia municipal, que gestiona Lores y que ha cerrado un museo y que no nos dice cómo se va a reabrir. Yo me quedo un poco fastidiado porque no he visto ningún plan sólido para la reapertura del CITA. No he visto ni un único plan, ni un único proyecto para la reapertura del único museo municipal. Ya votaron hace 2 meses, biblioteca municipal no. Esa es la gestión cultural de Lores. Bibliotecas no. El único museo lo cierro. Y entonces, para despejar el tiro, dicen que lo lleve la Diputación. Pero no se dan cuenta que todo el tema acaba convergiendo en la Diputación, en mí. En vez de hablar de los temas municipales, hablan de los temas de la Diputación. Lo que tenía que decir aquí el señor Lores es: el CITA tiene este proyecto y se va a abrir así, así, así. Y lamentablemente para los pontevedreses no lo hemos oído y ¿saben qué va a pasar? Va a seguir cerrado. Bueno, abierto según los criterios del señor Gómez Junquera. Espero su tuit. Muchas gracias. Señor Domínguez, sometemos o asunto á votación co acordo da Comisión de Urbanismo, non? Sí. Votos en contra da proposta de acordo? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? 23. Apróbase por unanimidade incomprensiblemente. Non sabes ni las normas. Non sabes ni como funciona la señal. Pasamos ao punto seguinte, proposición do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para a creación dun albergue municipal e posta en marcha dun programa Housing First para persoas en situación de sen hogarismo na cidade de Pontevedra. Hai dictamen, señor secretario, ten a palabra. O asunto determinouse na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 12 de febreiro, cos votos a favor dos e das membros do PSdeG-PSOE e as abstencións dos restantes. Rei Paz. Gracias, señor alcalde. O sinhogarismo é unha grave vulneración dos dereitos fundamentais que exixe unha resposta inmediata das administracións e constitúe unha responsabilidade social pública de primeiro orden. Pontevedra sufriu neste sentido un retroceso dende o 30 de xuño de 2022 co cerre do albergue de Calor e Café, que contaba con 12-15 plazas, dependendo de se había mulleres ou non pernotando ese día, e perdemos un dos albergues que tiñamos na cidade, que en ese momento tiñamos dous. Queremos recoñecer aquí, desde o Partido Socialista, a gran labor de iniciativas de carácter social impulsadas por entidades do terceiro sector que traballan na atención sobre todo a persoas sen fogarismo, como pode ser Cáritas, como pode ser Rexurdir, como pode ser Cruz Vermella e como pode ser o comedor de San Francisco. Destacar sobre todo a gran labor de Cáritas, que pois xestiona o albergue de Santo Xavier, que ten ahora mismo 27 plazas, 20 pa homes e 7 pa mulleres, pero que resultan claramente insuficientes se facemos unha radiografía do xenofogarismo na cidade, porque realmente temos cifras que berran por sí soas, non? Segundo datos da Cruz Vermella, en 2024 atendéronse 253 persoas na rúa, o que supuxo máis de 2.500 intervencións sociais, triplicándose con respecto ao 2019, pasando de 8 a 10 persoas de media a pasar a 25 ou 30 persoas diarias atendidas nas distintas rúas e plazas da nosa cidade. Nas instalacións de Rexurdir, xa hai 5 anos a media era de 25 usuarios, pasamos hoxe en día a ter case 40 diarias. En Cáritas, o seu volumen na asistencia do centro de atención continuada, hubo días de atender a 48 persoas. E no albergue pois acolleron a 681 persoas, que 531 homes e 76 mulleres, non? E o comedor de San Francisco pois ten unha media diaria de cerca de 100 persoas que van ali a buscar alimento, chegando incluso a veces a casi 190. Pero o corazón do problema non son os números. Estamos a falar de persoas, moitas delas veciños da nosa cidade, veciños da nosa contorna. Detrás dese dato de 253 persoas atendidas na rúa, hai historias de xente que perdeu o seu emprego, hai historias de xente que tuvo un desahucio ou simplemente de xente que se quedou sen a súa rede de apoio. Son persoas normalmente entre 30 e 65 anos que durmen nas nosas rúas, durmen nas nosas plazas e tamén durmen nos nosos portais, porque lle estamos simplemente dando as espaldas, non? Temos claro que existe un colapso do sistema, posto que o único albergue que dispoñemos hoxe en día na cidade opera técnicamente o 100%, e así o denunciaba o que era o director de Cáritas en Pontevedra, Juan Carlos Abeigón, que o 15 de marzo de 2024 na cadena COPE lamentaba públicamente a falta de implicación das administracións para dotar a cidade de máis plazas para estas persoas sen fogarismo. E tamén non podemos obviar o que é a denominada porta xiratoria da exclusión ou a trampa dos 21 días, non? Como comentaba, temos o albergue de San Xavier e aí damos pernota por 21 días e despois dos 21 días pois lle decimos: "Mira, volve á rúa durante 2 meses e logo volve a pedir aquí unha plaza e se temos plaza para poder pernotar pola noite", non? Por eso, resulta necesario que o Concello de Pontevedra teña un papel activo e coordinador na creación dun novo albergue municipal, un recurso público de baixa exixencia para a pernoita, en no que se proporcionen, entre outros servicios, pois, higiene, alimentación, aparte de dar un teito onde dormir e, sobre todo, acompañamiento con axentes sociais, non? Un servicio que ten que ser coordinado por servicios sociais municipais, integrando dentro dunha rede de colaboración con entidades e outras administracións públicas, unha colaboración público-social, pois non estamos a falar de que o xestione directamente o 100% o Concello, senón que se propón a colaboración vía convenios con outras entidades, como pode ser Cáritas, como pode ser Cruz Vermella ou calquera outra entidade da cidade, como pasa no resto, non sei que pasou aí, no resto das cidades do noso país, non? O financiamento, pois instar a Xunta de Galicia, que ahora mismo ten un manexa 15 millóns no seu plan de atención a persoas sen fogar e que buscan inclusión integral a través de seis eixes, fundamentalmente destacando vivenda, saúde mental e emprego, pero aquí en Pontevedra apenas se está invirtindo dese plan. A Diputación de Pontevedra, que tamén é a administración que ahora mismo é que menos aportación económica está facendo para estas persoas sin fogar. E recordar que hai fondos europeos que esperan este tipo de investimentos para que sean socialmente máis eficientes, non? Porque buscan unha integración integral, son proxectos que financian, ademais de aloxamento, servicios de orientación, de formación, de apoio psicolóxico, de acceso á saúde, facilitando a reincorporación social e laboral, teñen un enfoque na prevención, sobre todo na prevención de exclusión severa, e logo teñen o modelo Housing First. Os fondos europeos financian proxectos que priorizan dar un fogar estable para abordar estes problemas, o que se demostrou máis eficaz para estabilizar as persoas sen fogar. Este tipo de recursos sería especialmente axeitados para perfis de sinhogarismo crónico e, sobre todo, para mulleres especialmente vulnerables que están na rúa, que moitas veces rematan en contornas de explotación ou prostitución simplemente por pura supervivencia. Este é un perfil cunha necesidade urxente de recursos específicos e estables. Aínda que non falamos dun número elevado, sí que é unha situación de gran dureza que nos transmiten algunha entidade e que temos que darlle unha resposta específica. Existen exemplos concretos destes proxectos en Finlandia, en Alemania, en Italia, en Eslovaquia, donde estes fondos europeos axudan a levar adiante estas estrategias de inclusión. Tamén temos o objetivo 2030 coa Declaración de Lisboa que se firmou en xuño do 21, que é un compromiso político histórico asinado polos Estados membros da Unión Europea, a Comisión Europea, xunto coa Federación Europea de Organizacións Nacionais que traballan con persoas sin fogar. Non estamos aquí a falar de unha política asistencialista, que non nos dá a palabra, senón que estamos a falar de garantir a dignidade para eliminar as barreiras temporais que condenan o desarraigamento. Estamos a falar de mellorar a convivencia de todos os pontevedreses e pontevedresas, porque temos que mencionar que tamén atender o sinfogarismo e tamén atender as queixas veciñais pola sensación de inseguridade, mellorando así a convivencia da nosa cidade. Por eso temos hoxe aquí o que é a nosa proposta de resolución para iniciar de maneira inmediata os trámites necesarios para a creación dun albergue municipal da nosa cidade, implementación dos programas Housing First, establecer convenios de colaboración con entidades sociais para a súa xestión e funcionamento e solicitar a colaboración de cofuncionamento da Xunta de Galicia, Deputación e doutras administracións públicas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rey. Señora Gulías, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todas. Bueno, eu creo que os debates, non te preocupes, creo que os debates sobre benestar social deberían ser, en un contexto como de Pontevedra, pausados, sosegados e tranquilos. E creo que deberían incluso ser obxecto de certo consenso político. Evidentemente, temos formas diferentes de facer política e a discrepancia lexítima, pero creo que debe ser neste ton porque precisamente, e o dicía o señor Rey, estamos falando de persoas vulneráveis que ás veces poden ser obxecto de estigmatización se non nos utilizamos as palabras correctas ou mesmo se facemos estes debates con continuas exaxeracións ou hipérboles, incluso podemos, sin querer, agardo que sin querer, poñer no disparadeiro a algunha das persoas, como por exemplo cando imos a sacar unha foto onde acaba de pasar unha pelexa entre migrantes. Dito isto, eu creo que este Concello ten avanzado, ou temos avanzado, mellor dito, colectivamente, grazas a todas nós, grazas ás entidades do terceiro sector, sobre todo, e tamén a coordinación entre institucións. Por falar deste mandato en concreto, comezamos con un problema, son conscientes as concelleiras que asisten á Comisión de Benestar, cun problema no protocolo de frío que fomos quen de resolver, reforzamos o convenio de Cáritas nos anteriores orzamentos e neste mesmo orzamento reforzámoslo aínda máis para esa construcción dunha terceira fase que vai aumentar as prazas na nosa cidade e comprometemos en cando entren en vigor os orzamentos unha axuda tamén para materiais e compra de artigos de primeira necesidade. Tamén, fai semanas, iniciamos os trámites para termos unha vivenda tutelada para víctimas de violencia machista e cofinanciamos xunto con Boa Vida un proxecto para facilitar a vivenda a persoas en risco de exclusión social que se chama Fogares Compartidas. Non coñezo moito, teñolle que recoñecer ao señor Rey que esa proposta do Housing First, pero creo que este programa, se profundizamos sobre el e somos capaces de empezar a medir os impactos e a avaliación, pode ser unha solución máis acaída, posto que está pensada para a realidade de Pontevedra e creo que é boa cousa. Todo isto, insisto, foise facendo grazas ao entendemento entre todas nós, grazas tamén ás súas aportacións, ao reforzo dunha rede propia consolidada entre institucións, asociacións e entidades, frente a unha situación que a ninguén se lle escapa que é complexa. E digo isto porque non é unha situación que atinxa especialmente a nosa cidade, sino que atinxe a todas as cidades e vilas de Galiza, do Estado, de Europa, do mundo. E ninguén acertou cunha solución para resolver este problema, probablemente porque a situación sexa complexa e ten múltiples factores que atender. Mais sendo certo o que acabo de dicir, vamos a votar que sí, porque é posible mellorar e porque este recurso xa foi un vello anhelo de concelleiras e concelleiros que me precederon ocupando a responsabilidade de benestar social, pensou no Carme Fouces, Anxo Ribeiro, e estou segura, aínda que nunca o falamos, estou segura, aínda que nunca llo escoitei, nin o falamos en comisión, que a propia Paloma Castro ou vostede mesmo, señor Rei, terían pensado sobre isto antes de presentar a moción. Así que conten con nós e imos a votar a favor, como lle dixen. Moitas grazas, señora Gulías. Intervén, señora Junco, ten a palabra. Gracias, alcalde, y bueno, buenos días a todos. Desde el Partido Popular somos conscientes que las personas sin hogar suponen, bueno, pues la cara más severa de los procesos de exclusión social y por eso vamos a apoyar todo aquello que dignifique la vida de las personas que sufren esta problemática, como siempre lo hemos hecho. Lástima que ustedes no hayan hecho lo mismo. Les recuerdo tanto al Grupo Socialista como al BNG, que votaron en contra de la moción que llevamos en su día hace 5 años para financiar el único albergue de la ciudad gestionado por Cáritas. De hecho, si no recuerdo mal, señor Rey, usted era el máximo responsable del área. Como bien ha dicho, hasta la fecha Cáritas es la única entidad que atiende a todos los sin techo del Concello, el único centro de acogida de transeúntes y personas sin hogar en la ciudad, y está gestionando la atención que legalmente se atribuye al ayuntamiento. Hay entidades sociales que tienen recursos. Quizás lo que les hace falta es financiación para ponerlos en marcha o a punto y mantenerlos. Mucha gente lo está pasando realmente mal y por eso, desde los ayuntamientos, como administración más cercana al ciudadano, hay que seguir ayudando. Entidades sociales y administraciones deben remar juntos en la misma dirección, colaborando estrechamente en la protección de las personas vulnerables. Mire, señor Rey, usted solicita la puesta en marcha de un programa para personas sin hogar siguiendo las metodologías del Housing First. Hace falta señalar que la Xunta de Galicia publicó el 3 de julio del 2024 una orden de ayudas para realizar obras de rehabilitación y equipación en viviendas de los concellos de Galicia, destinadas a la atención a personas sin hogar en el marco del Plan de Recuperación y Resiliencia, financiada con fondos europeos. El importe de total de esta orden fue de 5,7 millones de euros. Es más, en su moción pone de ejemplo el Concello de La Coruña. ¿Cómo cree que se financió y se pudo llevar a cabo? Por supuesto, con la colaboración de la Xunta de Galicia. Señores de PSOE, es una lástima que ahora reclamen la puesta en marcha de este programa cuando el objeto de la orden del año 2024 estaba destinada precisamente a promover recursos estables de atención a personas sin hogar para aplicar las estrategias Housing First mediante las edificaciones de viviendas en desuso distribuidas por toda Galicia. ¿Y qué hizo el ayuntamiento? Pues no se presentó ninguna solicitud para dicha convocatoria, no pudiendo acceder a esta fuente de financiación y perdiendo la posibilidad de rehabilitar viviendas para destinar la atención a personas sin hogar. Cabe recordar que desde el Partido Popular realizamos reiteradas advertencias ya en el 2024 de la situación de cronicidad que se estaba generando en la ciudad con estas personas. Advertencias que fueron consideradas exageradas por partes de lo que sí ahora se acuerdan de pedir soluciones. Sinceramente, estamos preocupados por el escaso interés del Concello por los servicios sociales, el nivel de inversión social es preocupante y estamos hablando de personas vulnerables. Esperamos mucho más compromiso social con las personas sin hogar. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Junco. Señor Rey Pazos, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, está claro que ante un mismo problema as distintas forzas que forman este Concello pois actúan de maneira totalmente distinta, non? Sí é certo que estou aí en concordancia coa señora Gulías de que este Concello foi avanzando nos servicios sociais e sobre todo en atención ás persoas máis necesitadas, non? Comentaba a señora Gulías de que si, bueno, nos xa tíamos falado, quero recordar que as eleccións foron no 23, e nós xa tiñamos avanzado coa Xunta de Galicia a recuperar o antigo o local que tiñan en Monteporreiro o Cáritas antiguamente. Xa tiñamos o visto bo da Xunta de Galicia para recuperar eso como albergue e xa tiñamos falado con algunha entidade social da cidade para poder xestionalo, non? Pero, bueno, viñeron as eleccións e quedou a cousa aí. Comentaba vostede, señora Gulías, de que non hai unha varita máxica para solucionar o problema, pero, bueno, países como Finlandia, a través do programa de Housing First, pois prácticamente acabaron con o problema de sinhogarismo, non? Entón, bueno, habría que tal vez mirar a esa xente, a esos países que sí están evolucionando nese sentido e copiar. Comentaba que había fondos europeos para financiar todo eso, non? Bueno, países como Pamplona, por exemplo, xa sacaron perdón, os países non, cidades como Pamplona quitaron xa 50 plazas de albergue e apostaron por 100 vivendas compartidas, non? Madrid tamén ten programas a través da Fundación RAIS e recursos municipais para este modelo de Housing First. Barcelona, Coruña, como comentaba antes a señora do Partido Popular, pois convenio coa Asociación de Provivenda, non? O Zaragoza, Vitoria. Estamos a falar que non é un problema de cuestión de dereitas ou de esquerdas, senón que é unha cuestión de dignidade humana. E comentaba antes que teñamos distintas maneiras de ver de como enfocar o mesmo problema, porque o Partido Popular, ante un problema, o que fai é sempre poñer o grito no ceo. Quero recordarlle a señora Junco que ten ao seu lado a señora Pardo Pumar, que levou ao Senado os problemas de convivencia que hai aquí en problema en Pontevedra. Levou no Senado, pero levouno pedindo máis seguridade á outra administración do Estado, que a Pedro Sánchez, non? Que tiña que mandar máis policías porque había un problema de convivencia, había un problema de inseguridade, había problema, todo moi caótico, non? Todo moi caótico. Esa é a maneira que teñen vostedes de traballar. Localizan un problema, pero non dan solucións, pídenlle solucións ás administracións nas que non goberna o Partido Popular, e así de paso lle metemos o dedo no ollo aos outros partidos, pero se a administración competente é do Partido Popular, non lle pedimos axuda, non vai a ser que se enfade con nós, non? Quero recordarlle que as competencias, estamos falando de persoas sen hogarismo, problemas de alcoholismo, problemas de drogadicción, persoas con enfermedades psiquiátricas que están dormindo na calle porque non teñen un lugar onde dormir. Sabe vostede quen son as competencias para estas persoas que temos aquí en Galicia, verdade, señora Junco? Son competencias da Xunta de Galicia. E vostedes o que fan sempre é o mesmo, nunca é culpa nosa, culpa dos outros e nunca buscamos solucións. Nós aquí estamos dando unha solución que está consensuada coas entidades que traballan aquí na nosa cidade, que nos transmiten as súas inquedanzas, as súas preocupacións. Esa maneira que temos nós totalmente distinta de traballar con respecto ao Partido Popular. Moitas gracias por ahora. Moitas grazas, señor Rey. Señora Gulías, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Mire, falábamos no anterior pleno de políticos, políticas do século pasado. Señora Junco, eu supoño que vostede se lembra que foi unha das súas mocións neste mandato, por non retrotraernos ao mandato pasado, e que, se non me falla a memoria, o Partido Socialista votou a favor da súa moción para incrementar o financiamento a Cáritas e o BNG, Grupo de Goberno, abstívose e o que si fixo foi subir esa cuantía. Digo, porque a veces retorcer as cousas e non ter un. xeito de medir máis anclado no presente pode ser non que faga ou que a min me faga dubidar da súa intención. Como me fai dubidar da súa intención que fai días vostedes sacaran unha nota de prensa maravillosa denunciando a inseguridade das rúas de Pontevedra por unha agresión homófoba e sin embargo, si o señor Domínguez fixo declaración sobre iso. E, sen embargo, ningún de vostedes, ningunha das persoas que forma parte do grupo do Partido Popular estuvo na concentración en Repulsa, nin ninguén se puxo en contacto comigo para preguntarme como estaban as persoas agredidas. O que lle tería contestado é que gracias ao investimento en benestar social de este Concello puideron ser atendidas e ofreceronlle atención psicolóxica e xurídica, porque temos un servizo que se chama CIDES que funciona, por certo, grazas ao incremento das partidas en benestar social que foron precisamente no orzamento que acaban de votar en contra vostedes, señores e señoras concelleiras do Partido Popular. Aínda así, e dubidando da súa intención, non por este poñer, e da súa desmedida obsesión por lavarlle a cara a Xunta de Galicia, en vez de por crear rede, por demandar máis servizos que poidan ser propios, pois me fai pensar que algo vai mal. En todo caso, nós seguiremos traballando na medida das nosas posibilidades, entendendo que temos marxe de mellora e que intentaremos facelo, pero coa tranquilidade, sin exaxeracións, sin hipérboles e poñendo as cousas na súa xusta medida, que creo que é o que se espera dos concelleiros e das concelleiras de Pontevedra. Moitas grazas, señora Gulías. Señor... Rematouse a... Señora Junco, non había. Señora Junco, ten a palabra. Bueno, señora Gulías, yo creo que el CIDES, es verdad que se abrió ahora, pero que yo recuerde, llevaba 5 años cerrado. Se ha vuelto a abrir o reabrir ahora. Señor Rey, no dice nada del 50% del incumplimiento del Gobierno estatal para el SAF, que siempre con la Xunta de Galicia, pero vamos, aquí del Gobierno estatal nada. Es necesario también, señor Roy, que cuente con el apoyo de las administraciones y estamos de acuerdo. La Xunta ha financiado el triple de lo que aportó el Concello en el único albergue de la ciudad y colabora con el mantenimiento y funcionamiento del Centro de Atención Social de la misma entidad, que eso fue lo que llevamos a pleno, llevé personalmente a pleno este mandato. Al igual que la Diputación, que colabora en la atención a personas sin hogar a través de su red de entidades de cuestión social y centros propios de bienestar social. Y ahora me pregunto si esta moción, que, bueno, viendo lo visto, vamos a aprobar por unanimidad, me gustaría saber qué va a pasar después. Señores del BNG, ¿lo van a llevar a cabo de forma inmediata o, como tantos acuerdos plenarios, va a quedar en el olvido? Muchas gracias. Moitas grazas. Señor Rey, ten a palabra. Sí, xa para rematar, como comentaba antes, que temos puntos totalmente distintos de afrontar un problema. Señora Junco, esta noticia fai pouco, o 13 do mes pasado. El archivo provincial cerrará su acceso a personas sin techo no duerman allí. Eso es como trata el Partido Popular las soluciones que le da a las personas sin techo. Son cuestiones de prioridades, señor Junco. Con respecto a lo de Cáritas y la financiación, nosotros en su momento hablamos con ellos por el tema de la financiación y por recomendación del director de Cáritas de Galicia nos dijo que era mellor subirlle ao convenio anual que non darlle a financiación. Iso palabras textuais do propio director no seu momento. Pero nós aquí non estamos a falar de esas cousas. Quero rematar porque isto é algo que lle ven moi ben ao Partido Popular de Pontevedra, de feito creo que está traballando neso. Voulle recordar un dito de un tal M. Rajoy. Vou no ler porque igual me erro. Cuanto peor, mejor para todos Y cuanto peor para todos, mejor, mejor el mío, el beneficio político. Muchas gracias. Rey, sometemos o punto á votación. Votos en contra da moción, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 23. Apróbase por unanimidade. 20. Quen falta? Ah, falta Carmen. 22, vale. Sí, esto es como no avisa a nadie. Cuando se... Punto número 6. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a aprobación dun plan de revitalización e dinamización dos barrios de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. O asunto determinouse tamén na comisión, bueno, favorablemente na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos do 17 deste mes, cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e PSdeG-PSOE e as abstencións do Grupo do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Pardo, ten a palabra. Sí. Muchas gracias, alcalde. Buenos días a todos. Lo primero que quiero hacer es enviar nuestro apoyo y deseo de pronta recuperación a las personas heridas el otro día como consecuencia de la caída del falso techo del teatro principal. También quiero advertir que esto es consecuencia de una política de dejación, porque llevamos denunciando el mal estado del teatro principal años. Mi compañera, la concejal Silvia Junco, lo ha denunciado a lo largo del mandato en reiteradas ocasiones, igual que hicimos con el Pazo de la Cultura. Entonces, creo que es hora de que dejen de mirar hacia otro lado cuando existen problemas reales que afectan a los pontevedreses de a pie. Y me centro en la moción que nos ocupa, en la que vamos a hablar, como decía el señor Rey, de cuestión de prioridades, prioridades reales que afectan a Pontevedra y a los pontevedreses, porque después de oírles a ustedes, tanto al Gobierno como a quienes lo sustentan en el Gobierno, parece que Pontevedra va como un cohete y que aquí no hace falta hacer absolutamente nada. Y nada más lejos de la realidad. Esta moción que hoy traemos aquí es una moción que lo que trata es de mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos, de nuestros pontevedreses. Se trata de devolver la dignidad a los barrios de Pontevedra, una dignidad que ustedes con su desidia y abandono la arrebataron hace ya mucho tiempo. No es que lo diga yo, es que los vecinos de los barrios de Pontevedra han salido a las calles en numerosas ocasiones denunciando que se sienten abandonados y olvidados por el Gobierno municipal. Esto no viene solamente de este mandato, esto se arrastra del mandato anterior, en donde había una cogobernanza entre el BNG y el PSOE, que, como siempre, los ha sostenido en el Gobierno. Se trata, por lo tanto, de defender que todos los pontevedreses que pagan los mismos impuestos reciban y tengan los mismos derechos y los mismos servicios. No queremos que haya barrios de primera y barrios de segunda, unos en los que se invierte más y otros donde se invierte menos. Los pontevedreses tienen los mismos derechos y tienen que recibir los mismos servicios independientemente del lugar en el que vivan. Sacaba pecho el señor González Carballo en los presupuestos diciendo vamos a invertir 10 millones de euros, creo que decía aproximadamente, en una serie de barrios. Esperemos que los ejecuten, porque ya nos tienen ustedes muy acostumbrados a que al final esos millones de euros los dejan perder. Ya lo hemos visto como ha sucedido en otras ocasiones en las que incluso perdieron 6 millones de euros de fondos europeos en el año 2022, pertinentemente denunciados por este grupo municipal en lo que se refiere a lo que ustedes hacen bandera en movilidad sostenible, porque fueron el único ayuntamiento capital de provincia que se olvidó de solicitar dicha ayuda de fondos europeos. Entonces, me van a permitir que ponga en duda que vayan a ejecutar aquello que reflejan. Aparte, en los presupuestos vemos cómo vienen obras continuamente que no se llevan a cabo. Y aparte no estamos hablando de obras grandes, estamos hablando de lo esencial, del mantenimiento y de la dinamización de los barrios de Pontevedra. Y si no, que le pregunten, por ejemplo, a los vecinos de La Seca. En 26 años, cero inversiones. Ahora me vendrán con que van a llevar a cabo el fondo Con el dinero de los fondos europeos van a hacer las obras. Bienvenidas sean, porque desde que ustedes llegaron la seca sigue exactamente igual que estaba. Sí, vayan a la seca. No nieguen la realidad. Vengan conmigo y paseemos por la seca, porque yo sí que subo por lo menos una vez cada 2 meses. Se lo pueden decir los vecinos, y es el estado en el que está, con las aceras total y absolutamente rotas, que lo único que han hecho ha sido poner una señal de cambio de sentido, porque es que aquello ya era obligatorio. Entonces no nieguen la realidad de cómo está la seca. Y de la seca podemos hablar también de San Antoniño y Altamira, con todos los problemas que tienen para aparcar, con cómo están las escaleras. Pero si tienen ustedes una pancarta en la entrada del barrio que ya les advierte del estado de abandono en el que los tienen, porque ustedes han abandonado la política de la calle, que es la esencia de la política municipal, por la política de la moqueta de los despachos. Es que ustedes no van a hablar con las asociaciones, ustedes no van a hablar con los vecinos, no les preocupan los problemas reales. Y la Parda, mucho macroparque, que está fenomenal, muy bien, pero atiendan también los problemas esenciales, como son las losetas, como son también sus problemas de aparcamiento. O Monteporreiro, el barrio más poblado de Pontevedra y un gran olvidado en sus inversiones. Miren, nuestros barrios tienen que tener una política de inversiones atractivas que no hagan que los comercios se mueran, porque los comercios locales se están muriendo, entre otras cuestiones, por el cierre caprichoso de Reina Victoria, del señor Mosquera y del señor Lores. Eso, entre otras cosas. También, ¿qué han hecho ustedes con la creciente sensación de inseguridad en Pontevedra? Absolutamente nada. Y decía el señor Marto Rey, tenía un encima de desfachatez de criticarme que yo llevase al Senado la situación que se vive en Pontevedra con el incremento que tenemos de los datos de criminalidad. Oiga, mire, yo pido por mi ciudad donde sea, cuando sea y como sea. Eso está más que claro. Ustedes, mientras tanto, dicen no a la UPR, dicen no a incrementar los agentes de Policía Nacional. Los competentes que yo sepa en Comisaría y en Policía Nacional, en este caso no es el Ayuntamiento de Pontevedra. En este caso, que yo sepa, es el señor Marlasca, que está a otros menesteres. Desde luego no a preocuparse de Pontevedra. Y yo también querría preguntarles, porque ustedes van a vender, el señor Lores va a vender fuera el modelo de ciudad, y me gustaría preguntarle qué modelo de ciudad es el que vende en Washington, en Alemania, no sé, el modelo de la seca, el modelo de San Antoniño, de Monteporreiro, el modelo de Campolongo con los parques que los niños realmente tienen la mitad de los columpios rotos. ¿Ese es el modelo que ustedes están vendiendo? Ese es el modelo de una Pontevedra cerrada a los que vienen de fuera, que el señor Lores, en lugar de buscar soluciones a la falta de aparcamiento, le dicen, oigan, no vengan, dejen el coche fuera. ¿A ustedes les parece que ese es el modelo a vender? ¿Y qué ha traído Lores del extranjero? ¿Cuántas inversiones ha traído de Washington a Pontevedra? ¿Cuántas mejoras de infraestructuras y saneamiento ha traído para la Parda, para Monteporreiro o para la industria en Pontevedra? ¿Cuántas? Yo veo que se alteran porque las verdades ofenden, pero es que la realidad es esa. Ustedes no venden ya un modelo de ciudad, lo que venden es un escaparate que está total y absolutamente vacío, porque viven ustedes de lo que hicieron hace 26 años con la herencia de lo que dejó Juan Luis Pedrosa. Gracias. Non sei se hai máis palabras. Marcos. No, ten vostede a palabra, señor Rey. Gracias, alcaldesa en funcións. Señora Pardo, vou anunciar o voto a favor de esta moción do Partido Socialista porque basicamente por unha cuestión de coherencia política, porque para nós os barrios son un dos motores da vida económica social da cidade e, sobre todo, un punto de unión entre o que é o rural e a cidade, non? Non podemos opoñernos a un plan que, na que sea xenérico sen dar, bueno, moitas solucións, porque é moi amplio, non? Non se sabe exactamente ben o que pide, pois o que busca no fondo é mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e das nosas veciñas, non? Pero, bueno, o Partido Popular sempre cae na mesma contradición, non? Porque hoxe acabamos de aprobar uns orzamentos, pero o Partido Popular, curiosamente, sempre vota en contra deses orzamentos, non? Que realmente son os que fan mellorar e facer esas obras de mellora que hoxe está pedindo aquí. Vostede sempre pide unha lista de desexos, pero cando chega a hora de verdad, a hora de poder poñer os cartos en riba da mesa para facer esas actuacións, Sempre votan en contra. Entón, non sei a que porque veñen a pedir algo que ao final van a votar en contra, non? Sistemáticamente, ademais, dá igual. Quero recalcar que esas actuacións se levan a feito, se fan, gracias ao voto responsable do Partido Popular, ou do Partido Popular, perdón, do Partido Socialista, que sí apoia esas modificacións de crédito, e sí apoia esos orzamentos, non? Quero recordarlle que non levamos xa das peticións veciñais, e non só veciñais, non, senón de outras asociacións e de veciños, levamos xa metidos neste mandato máis de 5 millóns de euros para poder realizar as súas peticións e exixencias, non? Cousa que o Partido Popular, canto levan vostedes metidos, señora Pardo? Creo que hai moita palabra, e o que falamos antes, non? Tema de prioridades, moita palabra, pero pouco facer, non? Comentaba antes os datos da inseguridade de Pontevedra. Vostede leven os datos que dá, sí, unha das ciudades máis seguras, non? Pero bueno, non vamos a falar de eso, señora Junco. Vamos a votarlle a favor porque creemos que así podemos mellorar esta vida de todos os nosos veciños e nosas veciñas e como non, co voto favorable do Partido Socialista, que sempre se presta para mellorar a vida. Gracias. Moitas grazas, señor Rey. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Vai. Grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. O día, creo que foi o pleno do 21 de outubro de 2024, presentou o PP unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración do primer plan de barrios e parroquias. Foi aprobado por unanimidade. Ben, que pasou desde aquela? Que pasou desde aquela? Pois, porque votamos a favor e por que pasou? Pois había unha serie de proxectos que estaban en planificación, que están hoxe pois en situación moi avanzada, cando non en obras, e a maiores, pois de outros tipos de proxectos, pois se está, vamos, hai xa documentación dese plan. Ben, o sea, que fixemos e estamos a planificar. Claramente, non se preocupe, que terá copia dese plan e, sobre todo, terá copia pola Xunta de Goberno e por todo o que ve de todo o que se fixo. Exactamente, así unha vista que probablemente máis en estes momentos están en distintas fases de tramitación, pero comprometidos, obras e actuacións por uns 40 millóns de euros en eses barrios que cita a portavoz do PP. E alguén dirá: "Está exagerando", non? Xa antes Raimundo fixo o que van os que se van no orzamento, pero non citou, bueno, quitando de Monte Porreiro, que había que restar, non quitou, por exemplo, non citou os 20 millóns do Edil, máis todo que máis a iluminación, máis o de Mollabao, máis bueno, o pabellón de Monteporreiro, bueno, máis o que queira, máis o que se gastou o que se está gastando vamos, en todos os contedores e no sistema de residuos, máis, máis, máis. Entonces, a señora Pardo, estou convencido de que o sabe, e colle, e como ten que presentar algo, entre viaxe e viaxe a Madrid, ten que presentar algo, pois colleu e fixo unha separata. Entonces, o que era o primeiro plan de barrios de parroquias, agora pon un plan, xa non é o primeiro, xa non é o primeiro. En todo caso, señora Pardo, mire, eu creo que para falar das cousas hai que ter certo coñecemento, e non esquecerse. Por exemplo, na seca, mellorouse a iluminación a unha petición do PP no seu momento. E fíxose un plan de mellora do barrio no seu momento. E vanse facer agora, que sabe que está, non se di, que se vai a facer. Mire, hai unha maneira bastante diferente de enfocar as cousas. Nos, cando nos comprometemos a algo, facémolo, levará o seu tempo, moito menos que o señor Domínguez, e moitísimo menos, infinitamente menos, pero leva o seu tempo, a veces máis do que pensamos, e cando non actuamos, se non, pois non votamos a favor. O señor Domínguez antes dixo, digo porque me citou moitas veces, verdad? Dixo que É que traer cousas de fora, pero se usted se pasou falando do museo, ademais, eu estaba me acordando de un dito que había, bueno, un calificativo que había na aldea onde nacín, que era "eu fago e eu acontezo". Mil homes, aquí chámase mil homes. Entonces fago, acontezo, bueno, que faga falta, non sei que, mi madriña, non sei que, bueno, todo unha cousa absolutamente fantástica, pero a realidade é que nos topamos con que no principal houbo un fallo, unha desgracia. Sí, pero iban cartos no principal, no orzamento, ustedes votaron en contra. Ah, exactamente. Non, seguimos e seguimos. Eu creo que todos os medios de comunicación coñecen todos os proxectos que hai en este momento. E non me estou referindo a Santiño ou outros proxectos que están acabados. Os que están agora en marcha, Casimiro Gómez, sumen e verán como pasa bastante dos 40 millóns de euros, cousa que nunca se fixo neste Concello, nin gobernando nós, nin gobernando outros antes. É a maior cantidad, o maior número de actuacións. Os asfaltados, non dixen, sumen, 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 e verá que pasa dos 40 millóns de euros, e non é que hai unha obra que costa 30, non, son dúcias, centos de intervencións en todos os barrios, absolutamente en todos, que creo que nunca tal cousa se fixo, e moi contentos de facelo, e máis que poidamos facer, e que vamos a facer, non lle quepa ningunha dúbida. Grazas, señor Mosquera. Señora Pardo ten a palabra. Muchas gracias, alcalde. Desde luego, lo que queda claro es que ustedes viven en una realidad paralela y que la calle la pisan bien poquito. Porque ya les digo, vayan a los barrios y verán cuál es la realidad de lo que hay. Señor Rey, en marzo del 2023 nosotros trajimos esta petición. La del 2024 es distinta a esta de marzo del 23. Esto es un plan de revitalización y dinamización en el que no solamente hay que tener en cuenta el mantenimiento, sino también el comercio. ¿Sabe qué votaron ustedes? No, votaron en contra, porque ustedes decían que tenía coherencia política y que siempre habían votado a favor y por eso defendían la coherencia política. No, ustedes votaron en contra sistemáticamente en el anterior mandato porque su coherencia política varía en función de si ocupan el sillón de gobierno o el sillón de oposición. Esa es la coherencia política del PSOE, igual que votaban en contra de reabrir Reina Victoria y ahora que están en oposición votan a favor de reabrir Reina Victoria. A ustedes no les cree absolutamente nadie porque sus cambios de opinión van en función del sillón que ocupan, gobierno o oposición. Bien, por otra parte, me decía que ustedes habían metido 1 millón de euros en los presupuestos y que qué había metido el Partido Popular. Nosotros no metemos, primero porque el dinero es de los pontevedreses. Entonces, esa expresión de hemos metido, encárguese de que posteriormente ese dinero se gestione y se ejecute y se invierta en lo que se debe llevar a cabo. Entonces, eso es lo que debe de hacer. Mire, hablaba también de los presupuestos, que votar en contra de los presupuestos éramos unos irresponsables porque era ir en contra de todas las actuaciones que se iban a llevar a cabo, que luego en realidad, si vemos el nivel de ejecución de las inversiones en obra pública que se han llevado a cabo, ya podemos comprobar cómo el nivel de ejecución es bastante bajito. Sucede que es que votar en contra de unos presupuestos es irresponsable menos cuando lo hacen ustedes, porque quiero recordarles que en el 24, creo que fue, ustedes también votaron en contra y que en Diputación sistemáticamente votan en contra de los presupuestos que se presentan. Votamos en contra porque nos parece que la gestión que se hace es inadecuada y diremos no tantas veces como sea necesario. Decía 40 millones de euros y la iluminación. Mire, señor Mosquera, la iluminación de la zona norte de Pontevedra es asumida al 100% por esa diputación tan malísima de la que es vicepresidente Rafa Domínguez, por un importe de 2,5 millones de euros. Es decir, Valdecorvos, A Parda, San Amaro, O Pino y O Castañal van a ver mejorada su iluminación porque la Diputación de Pontevedra lo asume al 100%, porque el Concello de Pontevedra, que es tan generoso, tan generoso con los barrios pontevedreses, era incapaz de asumir 720.000 euros para iluminar los barrios pontevedreses. Y luego viene usted aquí y nos vende que, oye, la seca que se va a quejar si le han puesto una iluminación nueva, válgame, de verdad, señor Mosquera. Por favor, de verdad, vaya a La Seca. ¿Cuántas veces ha ido al barrio de La Seca en los 26 años que ocupa un sillón de concejal en este ayuntamiento? ¿Cuántas? 30. 30 años. ¿Cuántas veces? ¿Cuántas? Claro, no sabe la situación real porque no van. ¿Sabe que los vecinos de todo el casco histórico están altamente preocupados por la existencia de ratas y presencia de ratas continuas en el centro? No, tampoco lo sabe. Sabe que los... Se ríen, pero hay ratas, claro que hay ratas, pero no toman medidas. Claro, no toma ninguna medida, así sigue sucia la ciudad, a pesar de ese millonarísimo contrato que firmaron ustedes. Así sigue la ciudad. Y después, por otro lado, vemos cómo seguimos con los espacios públicos y mantenimiento. Los barrios periféricos abandonados, ¿cómo van a aparcar? ¿Qué van a hacer? ¿Qué medidas van a adoptar tras el goteo continuo y el cierre de locales comerciales? ¿Van a mejorar el transporte público? ¿Qué es lo que están haciendo ustedes? ¿Qué han hecho por Pontevedra? De verdad, porque es que todos son eslóganes, todo es propaganda, pero hacer no hacen nada. De verdad, que vayan a los barrios, por favor, se lo digo. Vayan a Monteporreiro, vayan a La Seca, vayan y explíquenles que es que todo está bien y que les den las gracias porque le han puesto iluminación al barrio de La Seca. Poca vergüenza. Moitas grazas, señora Pardo. Algunha intervención máis por aí? É que eu non teño nadie aquí pedido. Señor Mosquera. Vale. Pois non quería. Señor Mosquera ten a palabra. Va. Sí, grazas, señor alcalde. É que eu, señora Pardo, usted xa sempre foi moi exagerada nos seus plantexamentos e demais, pero paréceme que o do Senado se está agravando, chega a extremos absolutamente delirantes, non? Entonces, confundindo, argumentando todo. Mire, é que o que fixo, por exemplo, é dicir, a execución, claro, non ten nin idea de execución do ano pasado, foi bastante máis alta, demais, pero lle está metendo unha crítica ao seu compañeiro Domínguez tremenda, porque é bastante máis alta no Concello de Pontevedra que na Diputación. Bastante máis alta. Se aquí a critica, porque é a cifra que sexa, que pronto se sabrá, pois na Diputación que a máis baixa, bueno, había que presentar unha moción de censura que dimitan todos. No. Xa de verdad, que unhas exageracións absolutas. Mire, eu non lle quero dar ningún consello porque sei que lle molesta moitísimo, porque se non daba yo. Non, moitísimo, xa se ten rebotado moitas veces porque non sei que. Mire, o sea, como se pode traducir esa xenreira cara a Pontevedra dicindo que va usted a Washington a señala? O sea, cando o Banco Mundial, nós non pedimos ir a Washington, foi o Banco Mundial o que non o pideu. Como se pode, o sea, odiar tanto a Pontevedra como pa dicir eso? Como? De verdad. De verdad. O sea, e sigue, dixo na prensa, ahora volvo a dicilo. O sea, é que a mí non se me ocurriría que dicir que resulta que, o que sea, vamos, é cando estábamos na oposición nunca se nos ocurreu. É algo bo para Pontevedra? Sí, pois aí estamos. No, pero que non lle gusta, non lle gusta en absoluto. Quer dicir, de verdad, e teñenlle que vir a correxir continuamente ao PP de Pontevedra vamos, os seus posicionamentos. De verdad, que fágano mirar, eh? Fágano mirar porque rezuman un odio. O sea, Pontevedra ten que ser o seu chiringuito señoritil ou senón odio cara ao resto. Odio. É que están soltando, eu sinto moito. Non me gusta falar así, pero é o que están traducindo ustedes. É o que está traducindo ustedes. Vale? Exactamente é o que están facendo. O sea, cando hai o maior investimento, votamos a favor da anterior moción, traballamos, fixémoslo, sacamos adiante o maior investimento en todos os barrios, pois resulta que ustedes non que vamos a Washington, que vamos a non sei donde. En fin, digan propostas. Propostas. En Pontevedra, por exemplo, nos barrios, debe ser a cidade que máis comercio hai. Que podría haber máis? Claro que sí. Que houbo máis? Sí. Pero o comercio electrónico e demais creo que non depende do Concello de Pontevedra. Creo que non depende do Concello de Pontevedra. Que se pode facer? Sí, pero poñelo, dígame usted, é que en Madrid fixemos ou que en Ferrol fixemos, dígame, a ver en Ferrol como está o comercio e demais. Entonces é disparar para todos lados, disparar non sei que, la dignidade non sei canto, e sin ningunha base, sin saber tan siquiera cousas que propuxeron ustedes que se fixeron, entonces non se fixo nada, etcétera, etcétera, etcétera. Mire, eu, de verdad, dá unha sensación de exageración, desesperación, tanto usted como o seu portavoz, que eu, francamente, En fin, creo que era mellor que se relaxaran, que tomaran un pouquiño con máis calma e se ativeran, e sobre todo se ativeran os feitos, se ativeran a realidade dos feitos, das tramitacións e, bueno, dos proxectos que están en marcha. Moitas grazas, señor Mosquera. Señora Pardo ten a palabra para cerrar o debate. Gracias, alcalde. Esto es lo que pasa cuando no tienen argumentos ni fundamentos en contra de lo que se está pidiendo y solicitando. Que entonces pasamos a los insultos. Exagerada, rebotada, señoritina. Odio. No, siempre lo mismo no. Es usted el que lo acaba de decir, señor Mosquera, y está grabado. O sea, me estoy inventando. ¿Usted no ha dicho que yo soy una exagerada? Lo ha dicho. ¿Usted no ha dicho que estoy rebotada? Sí, lo ha dicho. ¿Usted no ha dicho que represento, que quiero una Pontevedra señoritil? Sí, lo ha dicho. Claro. No, exagerada y rebotada a mí, de los demás Pontevedra señoritil. Me hace mucha gracia que esto venga de los comunistas independentistas ya de caviar, que se van a Washington a pisar alfombra roja en vez de defender los intereses de los barrios de Pontevedra. Ya está bien, ¿quieren hablar de señoritos? Ustedes, los de la izquierda, progre independentista, se van fuera. Menos Washington, más Monteporreiro. Gracias. Moitas grazas, señora Pardo. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto siguiente. Ah, perdón, que faltaba un, entón, que se para saber. Por unanimidade? Sí, unanimidade. Dous concelleiros e concelleiros presentes. Eso sí, claro, pero non lle saber cales son. Vale. Temos que votar a ratificación da ausencia desta moción, non hai problema, señores portavoces. Proposición do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE relativa á tala de arborado no recinto do convento de Santa Clara. Señor secretario, hai ditamen? Non hai ditamen. Damos a palabra ao señor Puente Rivera. Gracias, señor alcalde. Pois aquí dun veciño dun barrio periférico vamos tratar un asunto que ten que ver cun barrio central da cidade, que é Santa Clara e o xardín de Santa Clara. Algo xa apuntamos e algo xa dixemos nas últimas semanas, e é que o Grupo Socialista pois veu, tanto na Diputación Provincial de Pontevedra como no propio Concello, que se producía por parte da Diputación unha licitación o 10 de febreiro para talar unha serie de leñosas no recinto do convento de Santa Clara. Pero, previamente a isto, en decembro do ano 2023, cando Rafa Domínguez, por dicir que non executaba o proxecto que deixaba o anterior goberno provincial, decidiu meterlle man a ese proxecto. En decembro do 23, Rafa Domínguez dicía: "Hai partes que se van a proceder a enfocar de outra maneira, pero non habrá modificaciones que pudiésemos calificar de sustanciales". O propio presidente da Diputación dicía tamén que sustancialmente no cambia mucho. Se descarta construir el gran almacén soterrado en los jardines que estaba destinado a hacer un centro de gestión integral de la colección arqueológica. Xaneiro de 2024, pouco despois, tamén o vicepresidente da Deputación, o señor Domínguez, dice que e conta públicamente que para o convento de Santa Clara se decidiu elevar o grau de protección do edificio e dos seus xardíns, suspendendo o concurso internacional que gañara Nieto Sobejano Arquitectos. Domínguez engadiu que tras manter encontros con diversos representantes, compartiu a visión proteccionista do proxecto e decídese continuar coas modificacións que se establecen desde a institución provincial. Di literalmente Rafa Domínguez: "A Diputación Provincial está comprometida con Santa Clara e traballamos de forma calada". Xullo do 24, 6 meses despois, Rafa Domínguez comparece novamente para dar conta de que efectivamente se reformulou o proxecto ideado para Santa Clara con unha única premisa: mejorar la protección de los jardines y del bosque de Santa Clara. Pero realmente, se un avanza hasta o ano 2026, ou finais do 2025, que foi cando soubemos, o que fai vostede, cando reformula ese proxecto, non é nin protexer os xardíns, nin protexer o recinto de Santa Clara, é desplazar a construción inicial máis cara ao sur, cara ao muro que linda coa Praza de Barcelos, e, sobre todo, triplicar a superficie construída nesa zona verde de Santa Clara, é dicir, triplicar a superficie verde, o triple de xardín que se vai destruir con ese proxecto que, segundo vostede, estaba chamado a protexer o xardín e a protexer todo o entorno de Santa Clara. Efectivamente, como decía, o 10 de febreiro, a plataforma de contratación do sector público publica un anuncio de licitación por parte da Diputación de Pontevedra para trabajos de tala controlada de arbolado en el recinto del convento de Santa Clara del Museo de Pontevedra. 12.000 euros. 12.000 euros que, se un vai á documentación que se anexa, ten por obxecto talar prácticamente 60 árbores, 58 especies de gran e mediana altura, ademais de froiteiras, e a tala de case 100 arbustos, 96 tamén entre eles, e especies de menor tamaño. Algúns, evidentemente, froito da maleza e do abandono da zona verde durante moito tempo, pero outros, que técnicamente son arbustos como as camelias, que non entrarían dentro desa consideración en fin, de especies a eliminar para poder ordenar aquel xardín, non? En definitiva, vostede, señor Domínguez, vai ser o responsable, se ninguén llo impide, de liquidar máis de 150 árbores na zona verde máis antiga que conserva a cidade de Pontevedra e nun espacio no que non habería que facer nada máis que garantizar a súa accesibilidade, abrilo e restaurar, sin intentando tocar o máis mínimo posible unha zona verde como esa, histórica, e que debemos protexer. Madre mía, son as súas palabras de hai exactamente 3 anos, cando entrou na Diputación Provincial de Pontevedra. Porque efectivamente, como tamén vostede dicía, Santa Clara non só é o convento, non só é o edificio conventual, Santa Clara é o recinto conventual do que o xardín e a horta forman unha parte sustancial. E máis, eu atreveríame a dicir que incluso a parte que inicialmente máis apreciada e máis desexo ten a cidadanía de ver rehabilitada e de ver aberta coa súa posible incorporación á zona de Barcelos e á praza de Barcelos. Por tanto, como dicía, un conxunto que debemos conservar o máis fiel posible a como chegou ata nós ao longo de todos estes séculos. Non hai que inventar nada, non hai que poñer o selo personal en ningún sitio, simplemente o seu selo persoal será o de conservar ese xardín e o de poder rehabilitalo. Por tanto, o que lle pedimos nesta moción é que non cometa este atentado patrimonial e ecolóxico que, unha vez cometido, non tería volta atrás, que pare de xeito inmediato a tala desas árbores e que, sobre todo, se poña a traballar a facer realidade o que prometeu cando chegou a vicepresidenta da Diputación Provincial, que era abrir os xardíns de Santa Clara e a Horta de Santa Clara ao público, dicía vostede, como primeira prioridade antes de que se rehabilite o edificio incluso. Díxenlle antes, cifrou, chegou a poñerlle data, e cifrou en torno a xuño, ao verán do ano 2025, a apertura deses xardíns co inicio dos traballos en xuño do ano 2024. Estamos a piques de chegar a xuño do 2026 e que non só non teñen iniciado os traballos, nin siquiera ten o proxecto para poder abrir o xardín nin para poder rehabilitar ese xardín. O único que ten é un proxecto para talar, para destruir e para eliminar 150 leñosas nese entorno de Santa Clara. Por tanto, señor Domínguez, o que lle pedimos é que cumpra o que prometeu, que comence con esa rehabilitación dos Xardíns de Santa Clara, a súa prometida, anunciada e nada executada a día de hoxe actuación no recinto conventual de Santa Clara para poñer en valor esta xoia patrimonial que temos todos os pontevedreses e pontevedresas no centro da cidade, porque, como dicía, foi incapaz de encargarse do único que lle encargou o presidente da Diputación, que foi Santa Clara. Porque proxecto novo na cidade de Pontevedra, sacado este, creo que nin anunciou ningún, nin lle encargaron ningún, e é un luxo, é un luxo ter a cantidade de cartos que ten vostede no orzamento provincial e ter unha única misión en 4 anos, que é facer algo en Santa Clara, abrir os xardíns e iniciar a rehabilitación do convento. Non é tan difícil. Aparentemente, en fin, non debería ter grandes problemas. Outra cosa me fala do convento. O convento son 30 millóns de euros, 20 e pico millóns de euros en total, que evidentemente eso será complexo e tardaremos tempo en poder facelo. Pero o xardín, que era a prioridade que vostede sinalaba, eso é o ABC que podería ter feito e froito da súa nula xestión, pois evidentemente non ten feito. Pero hai algo peor que non faga o que prometeu e que non faga o único que lle encargaron, que é o que está a piques de facer, que é destruir o que chegou ao longo de centos de anos ata as súas mans. Destruir esa zona verde e privarnos a todos os pontevedreses e pontevedresas, insisto, desa zona verde que é a máis antiga que ten a cidade. Porque, mire, señor Domínguez, non hai, salvo que oculte, non hai un só informe técnico na Diputación Provincial de Pontevedra, nin un só informe técnico que lle recomende ou lle obrigue a adoptar esta decisión. Por tanto, o único que hai é unha decisión política de sacrificar eses miles de metros cadrados, 1.600 metros cadrados no xardín, para construir un novo edificio que dixo que non iba a construir e, por tanto, como a decisión é política e non é técnica, a rectificación tamén é fácil. Por tanto, o que lle pedimos, señor Domínguez, é que rectifique esa decisión, que protexa a zona verde de Santa Clara e, de verdade, a pesar das diferencias que temos, se o fai, recoñecerémosllo públicamente, aplaudirémosllo e, sobre todo, estará transitando pola senda correcta. Non cometa o erro e adopte a decisión agora que as árbores están vivas e aínda temos tempo. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor alcalde. Eu sei que a política é complicada, a comunicación pública é complicada porque un ten que, digamos, dicir que vai facer e despois, pois, se cadra pode facer ou tarda un pouco máis ou é difícil. Pero esa é unha cousa e outra é xa co chuspir o aire todo seguido, sin parar e a toda velocidade, non? Como se fora un chorro que despois volve de volta. Eu non quero facer unha remisión de todo o que dixo o señor Domínguez sobre Santa Clara e a señora Pardo sobre os edificios centrais, porque de verdad que dá pa encher, en fin, páxinas e páxinas e páxinas dicindo auténticas exageracións e demais. E ora estalle caíndo todo en riba, pero aparatosamente e sin remisión, verdad? Aquilo era, como era? Vandalizar os xardíns. Efectivamente, vandalizar os xardíns, exactamente, claro. Claro, cando era extremadamente cuidadoso cos xardíns, agora despois chega o señor Domínguez e ten que, bomba, sacarse todas as árbores pa forrar catro perras en vez de trasladar todas que poida, que sempre se pode, por moito que estén, hombre, excepto que este xa seca de todo, sempre se pode, podo poñer exemplos que se fixeron aquí neste concello abundantes, e dicir, no, cortamos todas ademais porque antes xa chuspeu ao aire dicindo que iba a vandalizar, non? Que se iban a vandalizar, o sea, se fas un arreglo e tes que desplazar 10 ou 15 árbores é vandalizar, ora se cortas 100 non é vandalizar. Mire, señor Domínguez, creo que todo o que ten soltado, o que sigue soltando, vaille ir exactamente en riba, porque a realidade realmente o que hai que facer. Podíamos falar aquí longo e tendido. Mire, por norma sabe que non nos gusta, nin a mí nin ao meu grupo, traer cousas de outras administracións aquí e demais, pero como está aberto a... non xa había, aquí traise todos os días e demais, todos os plenos, pois non hai ningún problema, pois traise e nós vamos a apoialo. Hombre, en todo caso, este punto 2, a estes efectos paralizar o contrato destinado, que, bueno, sí, claro que hai que paralizar ese contrato porque fai unha desfeita, pero paralizar, Dios mío, facilitar esa palabra tratándose da xestión dos edificios centrais e dos edificios e de Santa Clara, en fin, pon os pelos de punta, non? Xa está todo paralizado, o sea, excepto eso, bueno, entonces sí, ten razón, hai que mantelo. E, mire, a min falou antes moito do museo, eu non quero falar do museo, venda usted o que queira, que xa non é un momento de falar, pódese falar en outro momento, pero a min dá a sensación de que o museo está volvendo 30 anos atrás, como pouco, Resulta que arqueoloxía, e dirección do museo peleados a morte como pasaba hai 30 anos. Entonces resulta que o arqueólogo que levaba estas excavacións apartado. Co cual, apartado. O sea, facéndole informes de tal, e dixo, no, claro, no, bueno, pregunte. Pregunte que se cada están contando unha milonga, cando era quen estaba e tiña todo o proxecto, va a seguir o proxecto desta seguinte fase, que había que facer no 23 e non no 26, etc. etc. Bueno, todo parece que vai outra vez hai 30 anos. Non sei como está con turismo, porque antes falouse, por exemplo, do CITA, e precisamente o CITA non se transfireu á Diputación no seu momento pola pelexa que había entre turismo e o museo, que era a morte. De feito, sabe que as excavacións arqueolóxicas están levando desde turismo. Por qué? Por esas peleas. Estaban levando antes de turismo. Sabe que é así. Sabe que é así. Que eu sepa, o Palacete de Mendoza non o xestiona vostede. Eu, señor Domínguez, sei que xa cambiar un estilo é moi difícil, pero recomendaríalle que fose un pouquiño máis prudente, porque ten sido moi, moi, moi imprudente, moi. E claro, ahora, pois, venlle de volta. Grazas, señor Mosquera. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Voy a tener que hacer algunas puntualizaciones, si me paso un poco de tiempo, disculpen. No, La primera, señora Anabel Gulías, reconozco un fallo, no nos enteramos cuando hubo la concentración contra la agresión homófoba, me hubiese gustado estar. De verdad que fue un fallo de agenda y de verdad que hubiese estado yo, hubiese ido alguien del partido, sin duda, porque cualquier agresión homófoba que haya en Pontevedra tiene todo el rechazo del Partido Popular. Por lo tanto, pido disculpas porque no nos enteramos, no fue por otra situación. Señor Marcos Rey, por alusiones, porque usted habla de cerrar el archivo. La orden de cerrar el archivo es mía cuando los trabajadores y trabajadoras, sobre todo el archivo, que son mayoritarias, vinieron a decirme que por las mañanas tenían miedo de entrar en el lugar de trabajo. Y si usted entiende que cerrar un entorno laboral para evitar el miedo de los trabajadores, esos son realmente los servicios sociales y cuidar los servicios sociales, entiendo su pésima labor en los últimos años en esa área. Señor Mosquera, rápidamente para usted. Usted habla de que siempre se pueden trasplantar los árboles. ¿Qué pasó con los árboles de la calle Joaquín Costa y calle Estrada? ¿Se trasplantaron? No me consta, porque yo los vi hechos pedazos. Y todos se pueden trasplantar, salvo que estén enfermos. Yo, ahí, claro, es que a veces las palabras. Y señor Mosquera, yo sé que en 2 años y 7 meses que llevo yo con responsabilidades del museo ya tenía que haber hecho el Escorial. Pero quiero recordar aquí que usted durante casi 6 años prometió un museo, ¿se acuerda? Valdecorvos. Un museo en Valdecorvos, ¿le suena? ¿Le suena de algo el Museo de Valdecorvos? Porque lo prometió durante 6 años. ¿Dónde está el Museo de Valdecorvos? Bueno, y ahora después de las alusiones, pues vamos a hablar. Si el bloque está perdido, lo del PSOE de Pontevedra es de traca, pero de traca. Y me gustaría hacer dos puntualizaciones. La primera, traen un contrato de la Diputación a discutir en el Pleno de Pontevedra para paralizarlo. Señores del Partido Socialista, ustedes tienen una representación importante en la Diputación de Pontevedra. Si hay que paralizar un contrato, lo lógico sería que sus compañeros pidiesen la paralización de un contrato de otra administración y no se hablase aquí. Pero ya sabemos que su relación con la Diputación es escasa, por no decir nula, porque en el pleno pasado dijeron: "Van a ver ustedes una moción sobre el Pontevedra en el pleno de la Diputación". ¿Saben dónde está la moción? En el pleno anterior no hubo una moción del Pontevedra. Este pleno ya está convocado, no hay ninguna moción. Va a hablarse del Pontevedra en la Diputación, dijeron ustedes. No se hablaron porque no le hacen ningún caso. Pero lo grave no es que ustedes no se den cuenta que no es lógico traer la paralización de un contrato de la Diputación a este pleno de Pontevedra. Lo grave es el fondo. Ustedes están haciendo oposición a la oposición aquí. Y déjenme decirles, durante muchísimos meses he oído por este gobierno, no digo de coalición, con el apoyo externo del BNG: "El señor Domínguez no hace nada, Santa Clara está paralizada, el señor Domínguez está paralizado, está todo que no se hace nada". Y cuando hacemos un contrato para avanzar, Ustedes piden literalmente paralizar el contrato y paralizar la evolución de Santa Clara. O sea, vienen aquí reconociendo que estamos haciendo algo, porque si no, no dirían que lo paralizamos. Yo puedo recordar aquí que hemos adjudicado 1,7 millones de euros para el proyecto y la dirección de obra para Santa Clara. Puedo decir aquí que hemos conseguido el permiso de patrimonio y licencia municipal y hemos hecho las catas arqueológicas necesarias. Puedo decir aquí que después de esas catas arqueológicas, que entre otras cosas encontraron un convento del siglo XIII probablemente del que no se tenía conocimiento, puedo decir que hemos hecho un nuevo proyecto arqueológico con patrimonio, que patrimonio después nos ha pedido que lo ampliásemos el proyecto arqueológico y que hemos solicitado licencia para ese proyecto arqueológico y que se va a ejecutar. Y ese proyecto arqueológico, lamentablemente, obliga, aunque haya gente que no lo pueda entender así, obliga a que si tienes que excavar debajo del árbol, tienes que quitar el árbol. Porque, ¿cuál es su opción? Porque van a votar ¿cuál es la opción de Lores y de Puentes para Santa Clara? ¿Dejamos los árboles y paralizamos el Museo de Santa Clara? ¿Es la opción que quiere? ¿Es lo que quieren ustedes? Tanto tiempo diciendo que Domínguez paraliza Santa Clara y cuando trae aquí, cuando hace un avance real, que hemos hecho muchos avances de despacho, Lores y Mosquera y el señor Puentes votan que se paralice. ¿Quieren ustedes de verdad, han traído ustedes de verdad al Pleno de Pontevedra que se paralice el proyecto de Santa Clara? Eso es lo que han traído. De verdad, qué perdidiños están. Mire, ahora déjeme, y me voy a poner las gafas para leer, porque creo que es importante ser importante en esto, porque lo que ustedes quieren es paralizar Santa Clara. Lo sé, me consta, es lo que quieren, no lo van a conseguir. Miren, déjeme un minuto. La Junta de Gobierno en la Diputación de Pontevedra, en la sesión de fecha 3 de octubre del 25, acordó adjudicar el contrato relativo al servicio de excavación arqueológica y lectura de parámetros del convento de Santa Clara con la empresa, no la voy a decir, y que se está tramitando. Y se tramitó una modificación que se aprobó en la pasada Xunta de Gobierno. ¿Por qué? Porque Patrimonio pidió ampliar. El Departamento Territorial de Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, competente en materia de patrimonio, emitió la resolución en fecha 12 de febrero del 26, autorizando el proyecto de excavación arqueológica y la lectura de parámetros de conventos de Santa Clara, segunda fase de trabajos. La implantación del paramento, sí, la implantación del proyecto museístico requiere a la liberación de espacios ocupados por arbolada, adecuación del terreno y accesos y la implantación de infraestructuras y medios auxiliares. La tala constituye un trabajo previo imprescindible para dar cumplimiento a la autorización de Dirección Xeral de Patrimonio para preservar los posibles restos arqueológicos existentes en el lugar, para permitir el acceso a las zonas de intervención, para ejecutar la segunda fase de evaluación arqueológica, histórico-artística y, en consecuencia, para desarrollar el contrato de excavación arqueológica y lectura de paramentos. Sin esta actuación no es viable la realización de los sondeos arqueológicos y la excavación arqueológica que queremos y no es posible el control arqueológico exigido a la inspección de estructuras murais. La eliminación selectiva de arbolado evita afecciones a restos arqueológicos, permite una intervención controlada y supervisada y facilita la correcta lectura de parámetros históricos. Se identifican ejemplares en mal estado estructural y con riesgo de caída o fallo durante las obras. Con carácter previo, el arbolado fue analizado por la estación fitopatolóxica de Areeiro. Conclusiones técnicas, se las leo tal cual. Presencia mayoritaria de árboles de edad avanzada, ejemplares con patologías propias de frutales envejecidos o individuos con estructuras debilitadas. Condiciones adicionales tales como raíces extendidas a la proximidad de muros históricos y riesgo de afectación al patrimonio construido. Los manuales técnicos establecen que los árboles envejecidos o enfermos presentan muy baja probabilidad de supervivencia y al trasplante. Conclusión, el trasplante no es técnicamente viable, la tala controlada es la solución más adecuada. ¿Cuáles son los criterios con los que vamos a intervenir en Santa Clara? Se lo digo ahí, los siguientes principios. Selectividad, eliminación exclusiva de los ejemplares necesarios para poder hacer la obra de Santa Clara. Minimización del impacto ambiental, ejecución por personal especializado, coordinación con el equipo arqueológico y autorizaciones necesarias legalmente establecidas. Los trabajos de tala controlada de arbolado en el recinto del convento de Santa Clara resultan necesarios e imprescindibles y técnicamente justificados. Constituyen una actuación previa y condicionante de los trabajos arqueológicos, compatible con la protección del patrimonio cultural y coherente con el estado fitosanitario del arbolado existente. Todo ello en el marco de una intervención integral orientada a la recuperación, puesta en valor y adecuación del conjunto conventual para su uso como museo, garantizando el equilibrio entre conservación patrimonial y sostenibilidad ambiental. ¿Cómo voy a talar yo árboles si no son necesarios para avanzar en el proyecto de Santa Clara? Los árboles que se van a talar es donde se va a hacer la excavación arqueológica, que es donde va a ir el Museo de Santa Clara. Ahora, que Lores, Mosquera y Puentes pidan aquí paralizar lo de Santa Clara, de verdad que yo me quedo patidifuso y da idea de que el subconsciente les vuelva a jugar una mala pasada. Primero, trayendo un tema de la Diputación aquí y segundo, pidiendo que se paralice Santa Clara formalmente y por escrito. De verdad que andan muy perdidos. Muchas gracias. Duplicamos largamente. Gracias, señor alcalde. Bueno, vou intentar poñer algo de orden no barullo argumental que vostede fixo, señor Domínguez. Mire, primeiro, coordinación co equipo arqueolóxico da Diputación, dígolle que mentira, simplemente. Vale? Mentira. No resto podo dubidar se non está informado ou minte. Isto é mentira. A Diputación Provincial de Pontevedra só ten un arqueólogo na plantilla municipal, só un. E non emitiu ningún informe nin sobre o proxecto que vostede pretende sacar agora a contratación arqueolóxico e de tala das árbores, nin ningún informe sobre algo que coñecemos esta semana a raíz da licencia municipal, que é o traslado do antigo pozo e o traslado posible do cemiterio. O único arqueólogo que vostede ten como funcionario na Diputación Provincial, ao único arqueólogo que ten, non lle preguntou, nin lle mandou emitir ningún informe. Entón, non nos diga que se coordina co equipo arqueolóxico da Diputación, porque é mentira, directamente. Despois, cando fala de que traemos a este pleno asuntos que son da Diputación Provincial de Pontevedra. Vamos a ver. A Diputación Provincial de Pontevedra goberna sobre Marte ou goberna sobre a cidade de Pontevedra, ademais do resto de municipios da provincia? Santa Clara é un ben patrimonial que está na cidade de Pontevedra, que foi adquirido polo Concello de Pontevedra, que está conveniado coa Diputación Provincial de Pontevedra e que vostede, desde o outro lado da Plaza de España, pretende afectar gravemente exercendo as súas funcións como vicepresidenta da Diputación Provincial de Pontevedra. Por tanto, é un ben e é un motivo máis que sobrado para ser tratado neste pleno, porque está na nosa cidade, afecta a nosa cidade e afecta tamén ao patrimonio do Concello de Pontevedra. Entón, non se intente escaquear con esas cuestións. Vostede non ten informe sobre o novo proxecto, sobre a necesidade de trasladar ese novo proxecto. Non ten informe tampouco sobre a necesidade de ampliar esa superficie que dixo ademais que se cargaba anterior, que era 3 veces menor para protexer precisamente o xardín. E mire, con respecto ás relacións, se preocupanlle vostede moito as relacións que nós temos co grupo provincial. Entón aquí xa non sei se é que minte ou é que actúa por descoñecemento. Pero mire, desde o día 11 de marzo ten rexistrado no rexistro da Diputación Provincial de Pontevedra unha petición da nosa portavoz na Diputación para que vostede lle facilite os informes técnicos que avalan a decisión que vostede está a piques de adoptar en Santa Clara, sobre todo con respecto á ubicación do novo edificio. Que diga cal vai ser o incremento no contrato froito da necesidade de ampliar o arqueolóxico e da necesidade de ampliar, segundo vostede, a construción dese novo edificio e que nos facilite os planos desa nova ubicación e desa nova actuación. Desde o 11 de marzo xa incumpliu os prazos legais e non lle contestou todavía ao grupo provincial na Diputación Provincial. Contestaría esta mañá. Onte á noite estaba sin contestar todavía este requerimento de información. Por tanto, ogallá se coordinase vostede tamén, a pesar de ser membro do goberno provincial cos seus compañeros que lle meten así os contratos co Celta de Vigo pola porta de atrás sin que se entere, ogallá se coordinase vostede tamén, como nos coordinamos nós co noso grupo provincial. Despois, fálame tamén do estudio arqueolóxico. Se va a empezar, mire, é que o estudio arqueolóxico meteron a pata no contrato do estudo arqueolóxico. Contrataron un estudio arqueolóxico para 550 metros cadrados, que era o que iba a ocupar o anterior edificio, o do anterior goberno provincial, e en paralelo se puxeron a modificar ese proxecto de Nieto Sobejano para o novo edificio e cando contrataron o arqueolóxico non tiveron en conta a modificación. E hoxe, dígame se mentira, porque saliu en prensa e o recoñeceu vostede, hoxe teñen que tramitar un modificado do proxecto arqueolóxico, do contrato de arqueoloxía, precisamente porque en vez de 550 metros cadrados teñen que excavar 1600 metros cadrados e obviamente o importe económico non cadra e non dá e teñen que tramitar un modificado que non o teñen tramitado desde hai 2 meses que se deron conta deste erro e que non está, por tanto, nin siquiera contratado neste momento o estudo arqueolóxico. Non? E despois, con respecto a... Claro, vostede, visto santo, é especialidade de quen traballa coa desinformación, non? Visto o santo polo revés. E dá unha rolda de prensa incluso para decir: "Mire que ben o estamos facendo en Santa Clara, mire que interesante o que atopamos en Santa Clara, que a Xunta de Galicia nos pide que en vez de 550 metros cadrados ampliemos o estudio arqueolóxico a 1600". No, perdón. A Xunta de Galicia pídelle que amplíe a 1600 o estudio arqueolóxico porque vostede primeiro decidiu ampliar a 1600 metros cadrados o novo edificio e obviamente a Xunta de Galicia, facendo o seu traballo, pídelle que analice arqueolóxicamente toda a superficie que vostede quere ampliar. Pero se si vostede deixar o edificio en 500 metros cadrados, non lle mandaban ampliar o arqueolóxico a 1600 metros cadrados. E aparte é tan fácil de comprobar a burda manipulación de todo isto, incluso do que din os informes técnicos, ben elaborados polos técnicos da Diputación, por suposto, pero que respostan ao que se lles pediu, e agora vou a iso, é tan burda a manipulación que vostede traza en torno ao recinto de Santa Clara unha liña, que é a que está afectada pola nova edificación e pola zona adxacente a esa nova edificación, e resulta, desa liña pa dentro, todas as árbores están mal, enfermas, tada, hai que talalas. E esa enfermidade misteriosa que só lle afecta ás árbores que están dentro da liña, non lle afecta, oye, ás xustas que están ao outro lado da liña. Esas sálvanse todas, non hai que talalas, tal. Por qué? Porque evidentemente non están afectadas pola nova construcción. Por tanto, a razón de talar as árbores, a razón de talar as árbores non é nin a enfermidade, nin o mal estado, a razón de talar as árbores é que vostede quere, onde hoxe é zona verde, facer un novo edificio de 1600 metros cadrados. E evidentemente para facer ese edificio ten que talar as árbores que agora ocupan o espacio que ocupará o seu novo edificio. Pero eso é unha decisión política súa, non é unha decisión técnica, nin é unha decisión que afecte de ningún xeito o estado fitopatolóxico das árbores. Por tanto, e léeme vostede o informe do Areiro. Mira, o informe do Areiro teño aquí aberto diante, que tamén o pediu a nosa portavoz no goberno provincial. Aí estuveron áxiles, esa debeuselle escolar e a respostaron aos 3 días. Cando viron a intención e que non vai ser que le tengan los informes antes de que Rafa vaya al pleno e le podamos dar con documentación de la Diputación. Mellor retrásalo, seguro que mañá xa os temos, probablemente, despois do pleno. Pero bueno, dame igual, porque o asunto está claro. Ese informe do Areeiro, primeiro, é un informe que non pide vostede para consultar si as árbores se poden talar ou non. O único que lle pide a ese informe do Areeiro e aos técnicos do Areeiro é se as árbores resultan trasplantables. Vale? Porque as se quere sacar dali para facer o edificio e pregunta: "Oye, isto que teño aquí podo leválo a outro sitio?" E os técnicos do Areeiro, con moi bo criterio, din que non resultan trasplantables a meirande parte delas por tres motivos. Primeiro, porque están enfermas algunhas delas; en segundo lugar, polo elevado porte tamén de algunhas delas e polo avanzada idade que faría que dificilmente sobreviviran ao traslado, e en terceiro lugar, porque para poder trasplantar esas árbores había que introducir maquinaria pesada no convento, para introducir maquinaria pesada habería que desmontar muros e outros elementos patrimoniais, e iso non o deixa facer a lei de patrimonio. Vale? Entón, a conclusión que está aquí. 6. Conclusión técnica. En base á avaliación da contorna, o estado das árbores, as limitacións patrimoniais e as exixencias técnicas establecidas nos manuais profesionais, conclúese que o trasplante das árbores do convento de Santa Clara é técnicamente inviable. Vale? O trasplante. Pero non lle din "tenas que talar porque están enfermas" ou "tenas que talar porque teñen moita idade". Non lle di iso. Vostede talas porque quere facer un edificio onde hoxe é zona verde. Punto. E simplemente a árbore, xa remato. Bueno, pasouse, vamos. E o señor Domínguez. E por tanto non resultan trasplantables, o cal non quere decir que non podan seguir vivindo na ubicación na que están neste momento. E isto é unha diferencia de cuestión de criterio político. Para nós é máis importante preservar o xardín histórico, para vostede é máis importante meter máis cemento en Santa Clara e facer un edificio tres veces máis grande do que estaba contemplado. Por tanto, seguimos reiterando o mismo. Non ten informes técnicos que lle obriguen a facer isto, é unha decisión súa e, por tanto, unha responsabilidade que é única e exclusivamente súa, que esperemos que non acometa. Nada máis e moitas gracias. Señor Puentes, señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Despois son eu, en certas épocas dicían que era eu que falaba moito. Bueno, pois non parece, parece que hai quen me gana con distancia. Ben, vamos a ver. Señor Domínguez, eu creo que disparar para todos lados, volve outra vez, eu recoméndolle que se centre. Vamos a ver. Ou non sabe usted historia, ou Valdecorvos era, vamos a ver, o museo ten que recoller todos os achádegos arqueolóxicos da provincia, quitando o Concello de Vigo, que vai ao Quiñones de León. Vale, e ten un exceso tremendo e hai por aí restos arqueolóxicos almacenados en moitos sitios. Vale, donde non debían estar. Correcto. Polo tanto, había que facer ese edificio. Fíxose esa proposta de Valdecorvos, pero sería ter un séptimo e despois un octavo edificio con Santa Clara, co cual e pareceu excesivo e se xuntou con Santa Clara. Ben, usted fixo unhas afirmacións terribles con respecto aos restos arqueolóxicos, dicindo que eran unhas pedras, en fin, que prácticamente estorbaban, non sei inducido por quen, non sei inducido por quen, porque no museo había unha sección, había persoal que tiña unha manía a arqueoloxía terrible, que antes falei desas divisións e deses e tal, pero fixo, e ora parece que hai xusticia poética. O sea, a arqueoloxía aquí está arruinando todo o que usted pudo pensar que iba a facer en Santa Clara. Está por un lado e por outro, polas árbores, por ampliar, polo contrato, por non sei que, e incluso polo propio almacenamento, que se levan a barro máis ou non o levan, pero bueno, é un edificio máis, a min parece moi ben, fágano. Pero que estalle arruinando, non? Parece que, en fin, tal. Pero di, é que non podo facer nada máis, non se agarra un clavo ardendo, claro que pode facer moitísimo máis. Claro, tal. Está negociado co arzobispado a entrada? Está negociado con Concello a estrada de Barcelos? Está? Non está, verdad? Non está. Eu xa dixen antes que ese punto 2, bueno, é máis, eu, en fin, pa non darlle argumentación al fin, ao PP, que non ten ningunha, pero bueno, diría que quitar o punto 2 porque non xa está. Pero bueno, antes o dixe, non? Entonces, que se sacan árbores da cidade. Pois claro que se sacan árbores, como non van a sacar? Pero non está nun entorno protegido, señor Domínguez, é que temos unha pequena diferencia. Ah, de verdad, vai ser igual, pois non sei, un chopo, non, non sei, en Campolongo, un árbol nunha beira rúa que ten unhas funcións, por exemplo, cos que hai na Alameda ou en Santa Clara. Ah, usted sabe que cada vez que hai que tocar un árbol na Alameda hai que pedir permiso a patrimonio. Sí, e hai que tratalos con mimbo, pois entonces, pero non me misto, non salga, non dé patada a seguir, home, que de verdad, señor Domínguez, de verdad. A ver, véuselle encima, todo de Santa Clara e os centrais, véuselle encima, véuselle en riba, estáselle vindo en riba dunha maneira tremenda, en verdad? E claro, é que se comparamos o que se fixo en ano e medio escaso desde que pasou o Concello, pasou a Diputación e todo o que se fixo, e o que se fixo ahora en estes 2 anos e medio, que, bueno, que de verdad, é que o único que fixo foi paralizar, entrou cos seus, en fin, non sei asesorado por quen, non o sei. Non sei asesorado por quen ou simplemente foron ocurrencias súas, pero montou unha liada que está estoupando nas mans, e vai estoupar cada vez máis, e que lle vai a estoupar. Por qué? Bueno, non sería o que non pode dicir é que por parte deste grupo, por parte miña, lle estuvemos saboteando como fixeron ustedes cando levaba eu. Eh? Eso sí que non o poden dicir. Sabe que non o podo dicir. Vale? Digo porque realmente foi o que estuveron facendo todo de Santa Clara, todo o museo, todos os días ali, tal. Eu non podo dicir, non, fixeron ben, eu non me queixo deso, alá ustedes, fixeron alá ustedes. Ahora o problema é que se está volvendo. Por cuspir o aire, xa o dixen antes. Ai, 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 a vida. Señor Mosquera, señor Domínguez, é a segunda intervención? Sí, ya, sí. No, larga. Vale. Gracias. Déjeme decirle una cosa. El señor Mosquera sabe, retuerce la verdad, la retuerce muchas veces muy bien, pero algo sabe. Lo del señor Puentes es inimaginable, la cantidad de disparates que ha hecho. Yo, señor Puentes, que le tengo aprecio personal, cuando tenga un momento, lo llevo al despacho, le explico bien a usted el proyecto de Santa Clara y le explico lo que se va a hacer, porque desde luego es terrorífico lo que están diciendo. Miren, lo voy a intentar decir para que se entienda. Primero, no hay una ampliación del proyecto de Santa Clara, no hay una ampliación, lo han entendido ustedes mal y desde luego venir aquí y decir que hay una ampliación es no conocer la verdad. Lo que sí es verdad, y eso lo he dicho públicamente, hay una ampliación que nos dice a posteriori patrimonio del área de excavación. Claro, pero no se ha modificado el proyecto para ampliar el tamaño del museo. Entonces, ustedes no han entendido rigurosamente nada. De verdad que los veo muy, muy verdes. Ahora, yo me quedo muy sorprendido. El señor Domínguez paraliza Santa Clara, el señor Domínguez no hace nada. Y de repente, Lores trae aquí, como el señor Puentes de la mano, una moción para paralizar Santa Clara. ¿Cómo vamos a hacer un sondeo y una excavación arqueológica con árboles encima? ¿Me lo explican? ¿Cómo se hace un proyecto arqueológico con árboles encima? Porque si ustedes vienen aquí y me lo explican, a lo mejor se puede hacer, ¿eh? Pero los técnicos de la Diputación, que son muy buenos, dicen que no. Por lo tanto, ¿cómo se va a hacer un estudio arqueológico con árboles frutales encima? Y he pedido expresamente que si hay algún árbol que tiene cierto valor histórico, que se trasplante. Lo he pedido públicamente. Por lo tanto, es que desde luego, yo sé que lo que ustedes les han pedido en su subconsciente, porque ha habido un trabajo muy, muy profundo, muy complejo. Todos los pontevedreses saben que Santa Clara es un tema muy complejo, sobre todo por la afectación profunda de patrimonio, sobre todo porque no sabemos lo que hay allí, y esa complejidad lleva mucho papeleo. Y entonces ustedes han aprovechado todo ese papeleo que se ha ido haciendo para decir Domínguez paraliza todo, política, lo entiendo, me parece bien. Ahora, que cuando vamos a empezar a trabajar sobre el terreno traigan aquí una moción al Concello de Pontevedra, que yo espero que la lleven a la Diputación, me consta que no, pero espero que la lleven a la Diputación, para decir que se paralice el proyecto de Santa Clara, les juega el subconsciente. Ustedes no quieren que avance Santa Clara, por lo menos mientras yo sea vicepresidente. Y tengo dos malas noticias. La primera, Santa Clara va a avanzar. Y la segunda, voy a seguir siendo vicepresidente y más cosas durante mucho tiempo. Por lo tanto, Santa Clara no se para. Los árboles que vamos a cortar están enfermos y no tienen capacidad de supervivencia, lo dicen los expertos. Y son porque van a ir en esa zona el Museo de Santa Clara. Si ustedes quieren paralizar el Museo de Santa Clara, pero es lo que iba en el proyecto original. Si ustedes quieren, no tenéis ni idea. Me está riñendo Pepa con razón. Miren, si ustedes quieren salir diciendo públicamente que quieren paralizar Santa Clara, lo han hecho. Me parece bien. Santa Clara no se paraliza. Y si no me creen a mí, les voy a decir, por lo menos los que han estado en la Diputación lo saben, pueden creer una de las personas que más sabe de fitopatología de España, y yo diría que casi del mundo, que es la hasta hace poco directora de la estación fitopatológica de Areeiro, que hizo unas declaraciones, doña Carmen Salinero, y las declaraciones fueron: en Santa Clara no se tala por capricho estético, sino por imperativo legal y por salud vegetal. No lo digo yo, lo dicen los técnicos. Yo entiendo que ustedes hayan visto esto y digan, oye, pasa el Pisuerga por Valladolid, vamos a atacar. Ustedes han traído aquí paralizar Santa Clara y ya les digo yo aquí que Santa Clara, bajo mi mandato, no se paraliza ni un minuto más. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez, señor Puentes. Ahora, para rematar, xa está claro todo, 2 minutos escasos. Va. Xa lle dei. Ah, non lle dei, deixo o botón do tempo. Joder. Vamos a parar o tempo a darlle o botón de palabra. Gracias, señor Domínguez. No, sí, a ver, paralizar Santa Clara non nos estamos paralizando nós. Vostede leva 3 anos de minutos de paralización de Santa Clara, pero xa non, nin siquiera cos deberes que lle puxéramos nós, cos prazos que vostede se puxo. E eu repito outra vez, que en 2024 iba a ter en obras Santa Clara e en 2025 o xardín iba a estar aberto. Por tanto, a paralización será cousa súa, non nos culpa a nós de paralizar nada. Nós o que estamos pedindo é que precisamente o único máis grave que paralizar o que é destruir o que ten non o faga. E, por tanto, eso ímolo seguir facendo aquí e no Pleno da Diputación Provincial de Pontevedra. Non se preocupe. Mire, empezo por onde acababa. Citaba vostede a Carmen Salinero. Eu creo que, efectivamente, unha das persoas probablemente que máis entende no conxunto do Estado, e atrévome a dicir que a nivel internacional, sobre este tipo de cuestións e que dirixiu ata hai ben pouco a Estación Fitopatolóxica do Oreiro. Nun informe asinado pola propia Carmen Salinero no ano 2023, di que no claustro recoméndanse manter algunha árbore moi antiga, ademais do acibro, as camelias e a choisa. Ademais, indicando como alternativa a posibilidade de trasplantalas, que non resulta viable froito dese novo informe do Oreiro destes últimos meses. Por tanto, recomenda manter acibro, camelias, choisa, todas eliminadas por vostede se executa ese plan que quere executar. Di tamén que nese mesmo espacio, en relación cos kiwis, sinálase que non teñen un valor especial e se atopan fora de contexto. Vostede ten unha especial obsesión en preservar os kiwis. Non sei se anda como aquel para logo andar na campaña electoral preguntándolle a xente se quere kiwis, pero quere preservar os kiwis, que a propia Salinero di que non teñen ningún tipo de valor. A continuación, di tamén no seu informe que no pomar recoméndanse aplicar as labores culturais necesarias, é dicir, tratar estas árbores para tentar lograr a súa supervivencia a longo prazo, tanto das maceiras como das tuias que delimitan o cementerio. Que fai Rafa Domínguez? Eliminalas todas neste proxecto. E di que, ademais, por último, no bosque deberíase reducir a excesiva densidade de especies, sendo interesante manter algúns pés polas súas especiais características, basicamente de porte maxestuoso, como algunha nogueira, o loureiro, o buxo, a cerdeira ou a gran tuia plicata. Ademais do conxunto de secuoias que, efectivamente, oye, neste caso, como está fora da liña na que vostede quere facer o edificio, neste caso mantense. Por tanto, e remato xa, señor Domínguez, os informes técnicos recoméndanlle facer o que vostede non vai facer. E non me pode dicir na mesma intervención que non amplía a superficie construída e que simplemente tala as árbores porque ten que facer un arqueolóxico para investigar o que hai ali, pero non porque quera facer en riba nada, que eso non é así, e ao mesmo tempo dicirme que no, que claro, que hai que talalas porque hai que construir un edificio e como pon árbores en riba dun edificio. É fácil, hai xardíns verticais tamén, que tamén os pode aplicar se quere. Pero non é o caso. Nós queremos que se preserven os pés de árbores que hai agora mesmo na zona. E, por tanto, unha vez máis demostrou que non ten informes que avalen isto, que a decisión é política e que o único que ten que facer é rectificar este erro que estou seguro que non respalda a inmensa maioría de veciños e veciñas de Pontevedra, porque a solución, fíxese, e xa de verdade que remato, di o informe do Areeiro, o último, na súa conclusión, e de aí pode inferir a importancia de manter esta zona verde, que di que no caso de que se eliminen estas árbores por decisión política, o que procede é a restauración do horto e do bosque mediante a plantación de novos cítricos e froiteiras compatibles coa estética e tradición do conxunto. É dicir, é tan importante mantelo que se o destrúe hai que restituílo, hai que restauralo. Se non destrúe nada, nada habería que restituir e, por tanto, nos evitaríamos todos estes problemas. Nada máis e moitas gracias e espero o seu voto a favor, aínda que intúo da súa intervención que non será así. Moitas grazas, señor Puente. Sometemos o punto a votación na súa integridade. Votos en contra... No, votos en contra da proposta do señor Puente. Non sei, nove, oito, sete, seis, 14, Nove, nove, nove. Nove. Abstencións, ningunha. Votos a favor, apróbase por maioría de 12, pode ser. 9, 5, 13. 13. 12. Faltan dous. Ah, non, sí, 12, 13. Vale, pasamos ao punto seguinte. Mocións urxentes non hai. Control e seguimento do goberno local, punto 8, interpelación da concelleira do Partido Popular María José Pardo Pomar á concelleira delegada da Área de Protección Ciudadana sobre medidas para garantir. á seguridade e saúde dos traballadores do Parque de Bombeiros. Señora Pardo Pumar, ten a palabra. Gracias, alcalde. Quiero comenzar esta interpelación saludando a los trabajadores del Servicio de Extinción de Incendios de Pontevedra que se encuentran presentes en este salón de plenos. El motivo de esta interpelación es saber, dado que no se nos ha dado respuesta a ninguno de los escritos presentados y registrados a lo largo de todo este mandato, los últimos de 12 de febrero y 17 de febrero del 2026, así como la denuncia llevada a cabo por la Junta de Personal en relación al incumplimiento de los servicios mínimos en el Servicio de Extinción de Incendios de Pontevedra. ¿Qué medidas se han adoptado por parte de este Gobierno municipal para poner fin a dicha situación y qué medidas se van a adoptar? Porque a nosotros no nos consta absolutamente ninguna. Lo único que nos consta ante la denuncia de esta situación, que es un problema estructural de la plantilla del Servicio de Extinción de Incendios y no puntual, como la señora Villaverde ha llegado a decir en ocasiones, es que ustedes han ampliado las horas de trabajo de los bomberos de 1.752 a 1.874 horas anuales, lo contrario precisamente, señora Villaverde, a lo que defienden en el Congreso de los Diputados. Por lo tanto, tendrá que explicarnos si esta es la consecuencia de que se incumplan los servicios mínimos. No solo no incremento la plantilla, sino que además los sanciono y los castigo con más horas anuales de trabajo que el resto de funcionarios. Que es un problema estructural, no solamente lo dice el Partido Popular, no solo lo dicen los trabajadores y la Junta de Personal, sino que además lo ha denunciado los diferentes jefes de bomberos que le han ido pidiendo a usted, al menos en dos informes, el incremento de la plantilla. Pero es que además su propio técnico de prevención de riesgos laborales ya en el año 2022, ya lo enseño porque como siempre me dice que soy una exagerada y me acusan de mentir, aquí tiene, dato mata relato, le dice a usted que la carga de trabajo de los bomberos es alta y que es necesaria, esta es la medida propuesta, aumentar la plantilla del servicio de bomberos de manera que se cumplan por lo menos los ratios mínimos recomendados y que se disponga de dotaciones suficientes para intervenciones mínimo de 2. Pero es que tiene también el último borrador del informe psicosocial en el que les advierten a ustedes de lo mismo, 2022, 2026. Dice que tiene que aumentar la plantilla del servicio de bomberos. Entonces, no solo eso, sino también que yo me pondría colorada, que tiene usted que respetar, y se lo voy a leer literalmente, los cuadrantes de vacaciones, los permisos, los días de libranza y los descansos de sus trabajadores del servicio de extinción de incendios. Vaya, el Gobierno progresista no respetando los derechos de sus trabajadores. Entonces, contésteme, ¿quién miente? ¿Miente usted? ¿Mienten los jefes de bomberos que reclamaban una mayor o un incremento de la plantilla? Porque usted afirmó en el 22, en el 25 y en el 26 que la plantilla del servicio de bomberos estaba perfectamente dotada y planificada. Entonces, ¿quién miente? ¿Miente el técnico de prevención de riesgos laborales que en el 22 le dice a usted que tiene que incrementar la plantilla? ¿Miente la empresa externa encargada de esa auditoría de evaluación de riesgos psicosociales que le dice a usted que tiene que aumentar la plantilla? ¿Que están sobresaturados de trabajo? ¿Quién miente, señora Villaverde? Yo creo que miente usted, porque ha llegado a calificar mis denuncias, las denuncias del Grupo Municipal del Partido Popular cuando sucedió el incendio de Marquesa y pusimos sobre la mesa que estaba infradotado y que no se cumplían los servicios mínimos. Usted ventiló ese asunto calificándolo de chiste. ¿De verdad que para usted es un chiste la situación en la que se encuentran los trabajadores del Servicio de Extinción de Incendios de Pontevedra? ¿Así lo ventila usted todo el problema de la dotación de plantilla? Definiéndolo como un chiste. Mucho tiene que explicarnos. Llegó incluso a cuestionarnos aquí que los servicios mínimos fueran de 6. Llegó a decirme, ya me dirá quién fija que son de 6, pues usted. Aquí están las resoluciones, la última, la suya, de 15 de octubre del 2025. Servicio mínimo de 6. ¿Sabe en este último tiempo, desde que empezó el año, desde enero del 2026 a fecha de hoy, en cuántos casos se han incumplido los servicios mínimos? 16 guardias, por debajo de 6 bomberos. ¿Cómo queda garantizada la seguridad y salud de los trabajadores y cómo queda garantizada la seguridad de los vecinos de Pontevedra? O también va a decir que esto es mentira, porque los datos son de los trabajadores. También esto es mentira, señora Villaverde. ¿Sabe durante el año 2025, de 365 días, durante cuántas guardias se operó por debajo del mínimo? 150. ¿A usted esto le parece normal? ¿Va a seguir diciendo que es mentira, que todo está bien, que la plantilla de bomberos está perfectamente dimensionada? ¿Va a seguir diciendo esto? Yo creo que usted tiene muchísimo que explicar. Mire, ya en el año 2022 denunciamos precisamente esta situación en una moción que presentamos pidiendo el incremento de la plantilla de bomberos. Tenía que responderme la señora Fouces, pero era evidente que ya no era una interlocutora válida, como hoy no lo es usted, y parece que tampoco quien ocupaba el cargo de director de Recursos Humanos. Ustedes me dijeron lo de siempre, que yo era una exagerada, que era una hipócrita y que eso era mentira. ¿De verdad, señora Villaverde? Es más, en 2022 yo le hice una invitación que le vuelvo a hacer hoy, que viniese conmigo al parque de bomberos y comprobásemos que se cumplían los servicios mínimos. ¿Cuántas veces ha ido usted al parque de bomberos a comprobar si los servicios mínimos se cumplen o no? Ya se lo digo yo, ninguna. Porque si va, tendría que reconocer, señora Villaverde, que no se cumplen los servicios mínimos y, por lo tanto, quien no cumple con la seguridad del parque de bomberos tampoco cumple con la seguridad de los ciudadanos de Pontevedra. Entonces, explíquenos qué medidas ha adoptado. Muchas gracias. Moitas grazas. Prohibís celebrar nuestro patrón. Es una vergüenza. Tenéis que estar al servicio público. Por favor, por favor, por favor, silencio, que xa hai representantes que están falando por vos. Por lo tanto, aquí falan os concelleiros e as concelleiras. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Señora Pardo, sí, vou seguir dicindo que a plantilla de bombeiros do Parque Municipal de Pontevedra está perfectamente dimensionada para as características, territorio, habitantes e perigosidade dunha cidade como é Pontevedra. E vou a empezar, se me deixan... A ver, están ustedes calaos ou suspendemos o pleno? Vale. Si non están ustedes calados, suspendemos o pleno, vale? Por favor. Yo estou pedindo, por favor, que estén calaos ou suspendemos o pleno. Vale? Señora Villaverde. Continúo, grazas, señor alcalde. Decía que para contestarlle vou a comezar polo que comezou vostede precisamente, e é falarlle dos mínimos de 6. Efectivamente, é que non existe ningunha norma legal ou de calquera outro rango que marque absolutamente ningún mínimo para poder abrir un parque de bombeiros ou prestar o servizo de extinción de incendios. Ningunha. O que hai, efectivamente, é unha recomendación interna nosa de manter un mínimo de 6 bombeiros ou 6 efectivos por garda. Pero nós, porque queremos, nós non porque non lo impoña ninguén, e porque podemos tamén. Entón, efectivamente, non existe ningunha norma. E, como lle digo, isto témolo marcado e isto fai que os calendarios anuais se cubran sempre con máis de 6 efectivos por garda. Sempre, sempre. E vostede debería de saber que isto non é unha exixencia legal, debería saber mellor que ninguén, porque que senón, na maioría dos parques que xestiona o Partido Popular estaríamos falando de parques ilegais, así de entrada. E, como ben sabe, non é así. Ou o mellor é porque onde xestiona un parque de bombeiros o BNG resulta que hai máis perigo. Entón, temos que tomar máis medidas porque hai máis perigo que onde xestiona o Partido Popular, ou o mellor é porque os profesionais, os bombeiros dun parque comarcal, por exemplo, teñen máis capacidade ca un do parque de bombeiros de Pontevedra e vale por dous. Non sei se quere decir eso. Eu estou convencida de que non o quere decir. En todo caso, nós, como lle digo, cubrimos o calendario laboral sempre subindo de 6 porque así nos lo impoñemos a nós mesmas. Segunda cuestión, por que nos podemos permitir isto? Porque temos un cadro de persoal de 43 bombeiros, precisamente por iso. E como dividimos os 43 bombeiros en tres quendas, danos, bueno, xa sacando as dúas vacantes que estamos cubrindo neste momento ou que estamos a piques de cubrir. Pois sacando esas dúas vacantes sálenos a 13 ou 14 bombeiros por garda. Quéreme vostede dicir que dende 13 ou 14, con 13 ou 14 bombeiros, non se é posible de cubrir un mínimo de 6? Quéreme dicir vostede iso? Eu creo que sí. Eu creo que sí é posible e así solamente ten vostede que comprobar que está neste momento feito o cadro laboral anual que se cubre íntegramente subindo sempre de 6 bombeiros, normalmente con 8 para ter marxe de actuación en caso de imprevistos. Eso é o que fai o Parque de Bombeiros de Pontevedra. Protocolos de actuación, eu xa lle contestei nunha comisión, dime que nunca lle contesto, xa contestei neste pleno, xa falamos disto e xa falamos tamén nalgunha comisión. E na última que falamos disto, falamos dos protocolos, efectivamente. Bueno, e xa intentei decirlle, igual non o aclarei o suficiente, pero os protocolos de actuación dependen sempre dos mandos, que para iso están. Entón, non sei se sabe que hai protocolos de actuación diferentes en función do tipo de emerxencia, pode haber de incendio forestal, industrial, dun accidente de tráfico, é diferente. Bueno, pois os mandos que están a cargo da quenda son os que determinan e adaptan o protocolo de actuación en función da gravidade da actuación e do persoal que está a disposición ou do que vai acudir a esa emerxencia. En caso de que teña moita entidade ou sexa de moita gravidade, esta cuestión trasládase á xefatura de bombeiros e se determina dende a xefatura de bombeiros se fai falta pedir colaboración ou non ao 112, como fan o resto dos parques. Por certo, que nos chaman en máis ocasións a nós para colaborar, será porque podemos, que nos a eles. A partir de aí, pois, é perfecto? Non, é mellorable, sempre. Para iso estamos aquí, senón non seríamos necesarias. Para iso estamos aquí. E que se fixo? Pois nos últimos anos se traballou de feito para ir reorganizando o servizo e intentar mellorar a capacidade de resposta do Parque de Bombeiros de Pontevedra. De que maneira o fixemos? Pois incorporando 5 días o novo o ano como de especial dedicación que se paga desde o específico, como así no lo indicou unha sentencia xudicial. Desta maneira, que conseguimos? Pois en contra do que vostede dixo na súa intervención foi diminuir as horas extras con referencia ao ano 2020 nun 80% e con referencia ao ano 2022, que é cando se implantou este sistema, nun 85% aproximadamente. Vou rematando, aumentáronse o número de cabos de 4 a 6, estáse cubrindo unha praza de sarxento, transfórmase agora unha praza de bombeiro noutra de sarxento e temos a intención de ter outra praza de sarxento, precisamente para mellorar o encabezamento da estrutura e conseguir unha mellor organización e coordinación. Que máis fixemos? Pois o que facemos é poñer en marcha a contratación temporal para axilizar a cobertura das prazas que, por certo, se cubren sempre. Sempre, e estamos en vías de facelo, e para facelo de maneira máis urxente tamén facemos contratación temporal, que, por certo, non é por escatimar en gastos, porque vostede sabe que para poñer un bombeiro na rúa, como mínimo, en uniformidade e equipación van 6.000 euros. Reorganizáronse os cadrantes de 4 quendas a 3 para ter maior flexibilidade e mellorar o funcionamento do servizo, e creo que eso tamén redunda en seguridade e saúde laboral, e, polo tanto, señora Pardo, eu creo que non temos ningún problema de persoal, nin de organización do servizo, nin, por suposto, de recursos onde somos un referente. Acabache. Moitas grazas. Desde luego, señora Villaverde, que se ha cubierto de gloria con la intervención que ha hecho. Desde luego, solo hay un calificativo para definirla, que es miserable, a la intervención, no a usted, aclaro. Sí, ha sido una intervención miserable. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Por? No. No tengo nada que decirle porque es usted tan irrespetuoso que no se merece ni que le conteste. ¿Qué? ¿También usted? ¿Tanto les molesta que yo intervenga en el Pleno defendiendo los derechos de los trabajadores a los que ustedes abandonan? Porque es una vergüenza. No, esto es su política de trabajo. ¿Lo ven rojo? Su política de derechos de los trabajadores del Parque de Bomberos. Todo rojo. Hombre, por favor, es que de verdad, señora Villaverde, y que usted se haya puesto como se ha puesto, menudo respeto hacia los concejales y hacia los trabajadores. Qué vergüenza, qué ejemplo de concejales, ¿eh? Entonces, señora Villaverde, todo es mentira. Mentían los anteriores jefes de bomberos, mentía y miente el técnico de prevención de riesgos laborales, porque es lo que ha dicho, porque le dice que tiene que incrementar la plantilla y usted dice que está perfecta, ¿eh? Miente la auditoría, la empresa externa, que le dice que tiene que incrementar la plantilla de bomberos. Todos mienten, menos usted. Curiosamente, ¿cuántos requerimientos ha tenido de Inspección de Trabajo? Porque estos informes, que yo sepa, se hacen a requerimiento de la Inspección de Trabajo. Si fuesen una empresa privada, ya estaban ustedes cerrados. Eso desde luego. Y condenados. Mire, su política de personal, y especialmente en este caso con el Servicio de Extinción de Incendios, es de abuso e imposición. Decía que había 14 bomberos por turno. ¿Dónde están los 14 bomberos? Porque yo no los he visto nunca. ¿Dónde están? ¿Y a usted le parece correcto que en un servicio de extinción de incendios, en una guardia, haya solo 2 bomberos? 2. Uno de los cuales es el telefonista. Entonces usted me dirá cómo Pontevedra queda garantizada su seguridad. Pero mire, su política es enviarles detectives o ponerles detectives a los trabajadores y mandarles la policía a su casa. Luego, esto, que siempre se lo digo, allá van. Manifestación del 1 de mayo. Pero la realidad práctica es esa. Unos trabajadores maltratados a los que usted hoy aquí acaba de dejar diciendo que es mentira todos los datos objetivos que se han aportado y los deja a los pies de los caballos. Pues yo hoy aquí le digo, señora Villaverde, que tras su intervención lo único que le queda es cesar de su cargo, porque desde luego no es la interlocutora válida y no defiende los derechos de los trabajadores y mucho menos del servicio de extinción de incendios. Es una auténtica vergüenza. ¿Cuántas veces los han recibido? Ninguna. ¿Cuántas veces han sentado a hablar con ellos? Ninguna. Ya está bien. Ustedes van a ganar el Óscar, desde luego, a la hipocresía en la defensa de los derechos de los trabajadores. Primero atiendan a su casa y luego salgan a las manifestaciones. Señora Pardo, eu tamén lle dei datos obxectivos, igual que a vostede, o que pasa que se ve que aquí non hai datos que non queren escoitar. Entón, comprobe vostede os cadrantes, comprobe vostede a plantilla, comprobe vostede casi o 30% de baixas, que tamén coincidirá comigo en que é excepcional, coincidirá comigo, pero tamén vostede, e por eso... Continúo, é excepcional e eu aspiro a que se recuperen pronto porque en ningunha empresa que di vostede que estaría cerrada, en ningún servizo desta administración ou de outra, pois é normal un número de baixas do 30%. Ese xente e efectivos eu aspiro a que se recuperen pronto. En tanto non sexa así, estamos tramitando cubrir esas baixas, como lle dixen, con carácter temporal para que non repercuta no servizo. E dito isto, a min tamén me gustaría, e creo que coa súa exposición e a súa actitude, creo que tamén queda claro o seu discurso falseado e demagóxico. Demagóxico moito. Demagóxico moito. E solamente hai que comparar o que di tamén co que fai. Debería de comparalo tamén, porque que, non sei, parafraseando a unha ministra que non é da súa corda nin da miña, voulle dar tres datos. Tres. No consorcio provincial tería que cubrir cada bombeiro ou cubre 6.554 habitantes por bombeiros. No caso de Pontevedra, 2.032. Cubren por bombeiro proporcionalmente 40 quilómetros cuadrados. En Pontevedra, 2,9. É dicir, 14 veces máis de carga, 14. E no caso de habitantes, pois tamén. Bombeiros, pois a densidade de bombeiros por quilómetro cadrado en Pontevedra é de 0,35, no consorcio 0,025, que se di pronto, cunha capacidade de resposta dunha hora en todos os parques provinciais, que non pasa en Pontevedra nin de lonxe, afortunadamente. E por que recurro aos parques? Claro, teño para saber e pois argumentar que o seu discurso está falseado, terei que poñer o exemplo de un parque de bombeiros que xestiona o Partido Popular, non? Porque vostede me está botando a min en cara que xestiono mal. Digo eu que aplicarán a mesma vara de medir nos seus parques. Non o sei. Eu podo poñerlle exemplos de outras cidades, claro que sí, pero que dá casualidade e desafortunadamente para vostedes que non gobernan en ningunha, salvo en Ferrol. E visto o que pasou en Ferrol, eu creo que non quere falar de Ferrol. Eu non quero falar de Ferrol despois do que pasou. Por que? Porque é demagóxico e eu non son demagóxica como vostedes. Entón, eu aquí me queda xa por rematar, o único que quero decir e en conclusión é trasladarlle ás pontevedresas e pontevedreses que estean tranquilos, que teñen un dos mellores parques deste país. Grazas. O que quero trasladarlle que teñen un dos mellores parques do país, que estean tranquilos, que non están nunha situación como quere trasladar vostede de inseguridade e perigo e para rematar, e con permiso do alcalde, pois eu non vou a agradecer, xa o fixo, non necesito facelo, xa o fixo o Partido Popular a presenza aquí dos bombeiros, pero sí quero saudalos e dirixirme a eles dicíndolle que efectivamente eu vou a defender a profesionalidade dos bombeiros de Pontevedra porque considero que sodes uns dos mellores deste país, e vou a seguir defendéndovos aquí e aí fora. Moitísimas grazas. No, acabei, grazas. Moitísimas grazas, señora Eva Villaverde. Queda contestada a interpelación e pasamos ao punto seguinte, que é o número 9, coñecemento de resolucións e decretos. Algunha intervención nesta cuestión? Se non hai intervencións, dase por aprobado. Dación de conta do acordo relativo á delegación da Xunta de Goberno. Dación de conta do decreto da Alcaldía fixando as áreas de goberno concelleiros responsables de distintas áreas e delegacións. Tampouco hai. E Preguntas, algunha pregunta? Non hai preguntas, rogos, non hai rogos, polo tanto, non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión. Boa tarde a todos e a todas.